Bo día a todos e a todas. Imos dar comezo á convocatoria do Pleno Extraordinario número 5 do 8 de maio de 2026. Ábrese esta sesión convocada mediante decreto da Alcaldía de data 5 de maio de 2026, con carácter previo ao inicio da orde do día. Esta Presidencia considera oportuno facer unha breve referencia aos antecedentes da presente convocatoria e o marco legal no que se desenvolve esta sesión. En data 27 de abril de 2026, tivo entrada no Rexistro Municipal solicitude formulada a instancia de don Manuel Secundino Lago Álvarez, dona María Inés Monteagudo Romero, don José Vázquez Rama, dona María del Carmen González García, don Juan Manuel Martínez Martínez e dona María Manuela Leis Cambeiro, o abeiro do disposto no artigo 46.2 da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases de réxime local. Precepto que recoñece o dereito dunha cuarta parte, cando menos do número legal dos membros da corporación a solicitar a convocatoria dunha sesión extraordinaria do Pleno, debendo celebrarse esta dentro dos prazos legalmente establecidos. En cumprimento do anterior, ditouse o decreto da Alcaldía convocando sesión extraordinaria para o mércores día 6 de maio de 2026. Posteriormente, en data 30 de abril de 2026, con efectos a 4 de maio, tivo entrada escrito presentado por dona María Inés Monteagudo Romero e don Manuel Secundino Lago Álvarez, solicitando a desconvocatoria da sesión inicialmente fixada e interesando a modificación da orde do día, no sentido de que cada unha das propostas do acordo formuladas fose tratada como punto independente da mesma. O dito escrito foi presentado incorporando unha asinatura electrónica digital e outra asinatura manuscrita ou anagráfica. Esta Presidencia deixa constancia de que, sen prexuízo da valoración xurídica que puidese corresponder respecto da forma de presentación do escrito e atendendo o principio de conservación dos actos administrativos, a vontade inequívoca manifestada polos concelleiros asinantes e o dereito dos membros da corporación ao exercicio das súas funcións representativas, considerouse procedente tramitar a solicitude presentada. En consecuencia, mediante decreto da Alcaldía de data 5 de maio de 2026, deixouse sen efecto a convocatoria anterior e procedeuse a convocatoria da presente sesión extraordinaria para o día de hoxe, adaptando a orde do día ao solicitado polos membros promotores da iniciativa. Así mesmo, en coherencia co solicitado no escrito presentado, cada un dos asuntos incluídos na orde do día será tratado, debatido e sometido a votación de maneira independente e separada. Esta Presidencia garantirá o dereito de todos os grupos municipais a intervir e defender as súas posicións políticas, así como o normal desenvolvemento da sesión, o respeto institucional debido e o cumprimento das normas de funcionamento do Pleno. Por iso, solicítase que as intervencións se cingan aos puntos incluídos na orde do día, evitando interrupcións, descalificacións persoais ou cuestións alleas ao debate plenario. Vamos dar paso, entón, agora sí, á orde do día. Primeiro punto da orde do día, instar a Alcaldía do Concello de Muros a acatar a sentenza, cesando inmediatamente a conducta vulneradora. Ben, se ben o acordo é única e exclusivamente instar a Alcaldía do Concello de Muros a acatar a sentenza, cesando inmediatamente a conducta vulneradora pola exposición de motivos que alegaron para convocar o Pleno, enténdese que fai referencia á sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, aínda que non quede reflexado no acordo que, de ser o caso, se aprobará ou non se aprobará. Partido Popular, o seu turno de palabra. Primeiro quería manifestar unha cuestión de orde, que nós non presentamos un escrito, presentamos un recurso a unha resolución a que non se nos dou resposta. En ese escrito, que vostede denomina escrito, vale, o presentamos porque a súa convocatoria non cumplía ca normativa aplicable e, como outras veces, lle pedimos que tivera en consideración os horarios e disponibilidade da xente que conformamos parte desta corporación e, como outras veces, pois fixo caso alleo do solicitado, importándole ben pouco pois cal é a nosa problemática laboral. Enchíanse a boca noutros tempos en falar deso, pero agora, como son outros, pois que se joroben. Efectivamente, nós presentamos unha moción que vou pasar a ler, vale? Unha moción para tratar no pleno do mes de abril, que non se tratou. Nesa moción
Facíamos mención de que nestes días coñecíamos a sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia Sábado Social. Señora Monteagudo, unha cuestión de orde. Non se está tratando a moción, está se tratando o punto e instar a Alcaldía do Concello de Muros a acatar a sentenza cesando de inmediato a conducta vulneradora. Efectivamente. Claro, pois hai que cingirse a orde do día. punto e vou a explicar Pero por que non é a solicitamos moción. instar a Alcaldía a que acate a sentencia e cese a conduta vulneradora. Vale. Nesa sentencia se declara a vulneración do dereito fundamental á integridade física e moral dunha traballadora municipal, condenando ao Concello de Muros a cesación da conduta vulneradora, por iso estamos facendo referencia neste punto a este asunto, e a reparación dos danos co abono dunha indemnización en concepto de danos morais. A condena ben imposta ao considerar a sala acreditado que o concelleiro de Servicios Sociais do Concello de Muros enviou a traballadora demandante a entrar nunha casa dun veciño, o que supuso para a traballadora un risco grave e todo elo carecendo o Concello das medidas de prevención necesarias. Declara tamén a sentencia que tampouco houbo cumprimento das medidas a posteriori, xa que foi a propia Inspección de Traballo a que insta ao Concello a realizar un plan de prevención psicosociais. Poñer a traballadora nesa situación de risco grave e inminente para a súa seguridade física e mental supón unha infracción moi grave recollida nos artigos 8.11 e 12 da Lei sobre infraccións e sancións na orde social. Solicitábamos daquela a adopción dos acordos, un deles era instar a Alcaldía a acatar a sentenza cesando de inmediato a conduta vulneradora. Ben, esa moción, como decía, presentamos o pasado 19 de abril e danse varias coincidencias que convén poñer encima da mesa. O 19 de abril, de hai 2 anos, no ano 2024, xustamente, o grupo do BNG presentou en comisión para traer ao pleno do mes de abril do 2024 unha moción que co título de campaña Stop Precariedade, Traballo Digno, pedía negociar as condicións de traballo de forma directa e democrática, con solucións xustas á nosa realidade, reclamaban a creación de emprego digno e servizos públicos, pedían a restitución dos dereitos dos traballadores e a creación de novos empregos, e aplicar a xornada de 4 días e 32 horas a semana, entre outras cousas. E mentras o BNG presentaba esta moción ao pleno, o seu concelleiro de Persoal e Servicios Sociais se adicaba a dar ordes ás súas subordinadas, ordes máis que cuestionables e, ademais, dadas de malas formas e con malos modos. Pero vamos a ver, señores do BNG, que clase de pantomima veñen vostedes a representar en este concello? Se enchen a boca reivindicando dereitos e que cando gobernan non fan e se permiten adoptar actitudes claramente atentatorias. Resulta que, ademais, acabamos de celebrar o 1 de maio, unha xornada reivindicativa na que xustamente tamén vostedes pedían traballo digno e dereitos. E ese traballo digno para quen? Para quen é? Porque xustamente por atentar contra a dignidade e os dereitos dos traballadores é polo que se está condenando a este goberno. Para rematar o asunto, podemos ver ademais nestes días unhas declaracións nas que afirman que este é o mellor momento do BNG en Muros. Pois se este momento, cunha condena por vulnerar os dereitos dunha traballadora, é o seu mellor momento, pois non sei, non sabemos cal sería o peor. Se este é o seu mellor momento, cando dende a oposición temos que pedir que se debata no pleno un asunto de tanta trascendencia para o Concello como que nos trae aquí hoxe, porque vostedes se negan a dar explicacións aos veciños, aos traballadores e a esta corporación. Cando pasamos polo caos das convocatorias plenarias, que repite, ademais, un comportamento que xa se dou no pasado, cando nos estuveron mareando coas convocatorias de plenos extraordinarios no mes de decembro pasado, ata 4 convocatorias nos mandaron para o mesmo día, vale? Cando pasamos en este pleno de debater a ter que rogarlle porque todo intento de aprobación de acordos plenarios se transforma en robos á alcaldía, pois pode que sexa o seu mellor momento, pero desde logo é un dos peores momentos que se recordan neste concello, e mire que en este concello pasaron moitas cousas. Os poucos meses de iniciarse esta legislatura, pois empezaron tamén os problemas no Departamento de Personal, condutas inapropiadas por parte do seu responsable, exixencias totalmente fora de lugar,
queixa sobre o trato degradante para cos seus subordinados, discusións en lugares públicos con intervención da policía local, protestas de traballadores na rúa nos plenos e todas estas conductas e actitudes se dou conta neste pleno, pedindo moderación e adecuación nas formas e nos contidos. Desde o mes de maio vimos preguntando polas visitas da Inspección de Traballo, pedimos documentación, advertimos do clima hostil para os traballadores que se estaba creando coa política de personal que están desenvolvendo. Pedimos cambios de actitudes e tamén cambios de cara. E a nada, pois fixeron caso. E agora, pois nos topamos cunha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia que condena o Concello por vulnerar os dereitos dunha traballadora. O que lle está pedindo a sentencia é que cese a conduta vulneradora dos dereitos. E nos preguntamos que pensan facer ao respecto. Anunciaron vostedes que iban a acatar a sentencia, co cual entendemos que van a dar cumplimiento á mesma e cesar en esa conducta. E como van a facer iso? Con vídeos de 5 minutos? Sí. Constituindo un comité de seguridade e saúde no que o Concello está representado precisamente polo concelleiro que puxo en risco a saúde das traballadoras. É esa maneira que teñen de cesar a conduta vulneradora. En serio, pensaron que ele é a persoa adecuada para estar en ese comité? Parece que non é así, posto que foi a súa actuación a que propiciou este estropicio, a que fixo que a Inspección de Traballo tomara medidas e van e nomean para un órgano que se supón que canaliza a participación das persoas traballadoras en materia de saúde laboral, pois o nomean a él. Se non fora isto unha conducta, unha cuestión pois grave, a verdad é que parecería pois un mal chiste. A conduta vulneradora pola que se condena o Concello é ter incorrido nunha infracción que o Tribunal encaixa entre as sinaladas na Lei de Infraccións e Sancións na Orde Social no artigo 8, apartados 11 e 12, que literalmente din que constitúen infraccións moi graves os actos do empresario que foran contrarios ao respecto da intimidade e consideración debida á dignidade dos traballadores. As decisións unilaterais da empresa que impliquen discriminacións directas ou indirectas desfavorables por razón de idade ou discapacidade, ou favorables ou adversas en materia de retribucións, xornadas, formación, promoción e demais condicións de traballo, por circunstancias de sexo, orixe, incluído o racial ou étnico, estado civil, condición social, relixión ou conviccións, ideas políticas, orientación e identidade sexual, expresión de xénero, características sexuais, adhesión ou non a sindicatos e aos seus acordos, vínculos de parentesco con outros traballadores na empresa ou lingua dentro do Estado español, así como as decisións do empresario que supoñan un trato desfavorable dos traballadores como reacción ante unha reclamación efectuada na empresa ou ante unha acción administrativa e xudicial destinada a exixir o cumprimento do principio de igualdade de trato e non discriminación. E é pola comisión dunha infracción moi grave das recollidas neste artículo, polo que a sentencia é condenatoria. A sentencia de instancia xa advertía da existencia de conflictividade laboral e declaraba aprobado que no mes de abril de 2024 o concelleiro dou orde ao equipo de servizos sociais, do que por outra parte non parece que forme parte o CIN, que en teoría polo menos depende da Concellería da Muller. E figura, entrecomillada, na sentencia esa orde, que entren na casa dun veciño que vive nunha vivenda de titularidade municipal, indicando ademais que esta actuación debería repetirse nos vindeiros días, exceptuando a fin de semana. Tamén declara a sentencia aprobado que existiron queixas das traballadoras, educadora social, psicóloga e traballadoras sociais á alcaldesa e que a medida que esta tomou foi que o concelleiro se comunicara con elas por correo. Consideran vostedes que con esta medida se cesou na conduta vulneradora que a sentencia castiga? É evidente que non, posto que a sentencia ordena que cese a conducta.
considerando, polo tanto, que esta sigue existindo no momento no que se dicta a sentencia. Iso é todo o que pensan facer. Van seguir xa non tolerando, sino festexando esta situación, poñendo caritas sonrientes. De momento nada máis, moitas gracias. Ben, Partido Socialista. Bueno, pois nós imos iniciar a nosa intervención mantendo cada unha das manifestacións que fixemos referente a este asunto. Seguimos defendendo os dereitos dos traballadores como non pode ser de outra maneira. E por eso respetamos a resolución judicial. Vaya por diante que o Partido Socialista nada ten que ver en este asunto. Nin temos competencias en servicios sociales nin en persoal. As competencias xurídicas en todos os procedimentos son exclusivamente da alcaldía, que é a única que ten o poder do Concello para intervir nos asuntos xudiciais. Creo que isto é sabido de toda a corporación. A única persoa que ten competencia en asuntos xurídicos no Concello é a que ten o poder do Concello, que é a alcaldesa de Muros. Nin é o Pleno, nin é a Xunta de Goberno. É unha competencia non delegable da alcaldía, que a ten ela, a alcaldía. Bien. Tamén queremos manifestar que o Partido Socialista xa en outra ocasión nos opuxemos a que se trouxeran ao Pleno cuestións xurídicas, resolucións judiciais. Non é este o foro para falar dunha sentencia. Por suposto que non. O sea, non se vale todo. Eu creo que é unha falta de respeto a xente que está involucrada en unha resolución judicial que se este tratando esa resolución como se está tratando isto. Parece unha cuestión moi seria e unha cuestión moi persoal. Traémola ao Pleno, o que hai que facer é utilizar as ferramentas xurídicas que todos os veciños e veciñas e todos os españoles temos ao noso alcance. Que imos sacar dun acordo plenario? Nada. Non imos sacar nada, porque según sabemos, a Lei 7/85 no artículo 22 di as funcións do Pleno son funcións de control, impulso e orientación política e, por tanto, carecen de poder executivo vinculante. O único que ten poder executivo vinculante é o alcalde, en este caso a alcaldesa. Co cal, salir o que salira deste Pleno non é vinculante, co cal non estamos facendo nada, estamos facendo un paripé de vir aquí a ler términos da sentencia, interpretalos cada un á súa maneira, e a min eso a nós parece unha falta de respeto. Nós creemos que a sentencia di o que di, pasou por 2 tribunales, é unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia e o fallo di o que di. Entonces, quen é encargada de cumplir ese fallo? Pois moi ben, o Concello, a alcaldesa, ten que cumplir de forma voluntaria e se non, os tribunales teñen ferramentas de sobra para que ese fallo se cumpla. Vale, o sea que non sei cal é o motivo de por que o Partido Popular e o grupo de Muros Centrado traen aquí novamente unha sentencia. Iso hai que ir arriba, ao segundo piso. Aquí non se pode facer, isto non é un programa de televisión como moitos que hai que se está falando de cousas importantísimas e agora estamos facendo no Concello de Muros. Non ten competencia o Pleno en esa materia. Por iso nós imos a votar en contra desta petición que lle fan á alcaldesa. Nós non temos nada que ver con eso. Entonces, nós non vamos a decidir sobre unha petición que lle fan á alcaldesa. Quen ten que resolver esa petición é a alcaldesa. Vostedes pediron que se requira, que se lle pida á alcaldesa. Pois teñen que pedir á alcaldesa, non ao Pleno da Corporación. Eso unha. E segundo, que non estamos de acordo en que este tipo de cuestións xurídicas se traen ao Pleno da Corporación, como tampouco estamos de acordo que se puxera un altavoz na porta falando dunha sentencia donde a xente que está inmersa en esa resolución xurídica ten dereito á súa intimidade. Co cal, o Partido Socialista non estamos de acordo con este Pleno ni con este tipo de debates que hai que facelos no xuzgado. Si queren formar parte desta resolución, terán que personarse, como todo o mundo, usted sabe, o resto non sei se o sabe, usted sabe, e personarse e ser parte no procedimento. Isto é un paripé, un quedamos bien,
E iso non vale para nada, porque que van a facer con isto? Nada, de nada, de nada. Co cal, volvo a repetir, as sentencias está para respetalas e quen ten que cumplilas, acatalas sin ninguna dúbida, e hai, volvo a decir outra vez, ferramentas xurídicas de sobra para facer cumplir as sentencias no caso de que non se cumplan. A primeira vez que se propuxo desde a oposición traer ao pleno da corporación o debate desta sentencia, que non é, volvo a decir, nin o momento, non é nada que debatir, nada. Nin o momento, nin o sitio, a primeira vez que se traxo, a sentencia non era firme. Nós, desde o Grupo Socialista, consideramos desde o minuto cero que esa sentencia non había que recurrila, porque non tiña recorrido. Así se fixo, non soamente ca opinión miña ou ca opinión da alcaldesa ou de calquer concelleiro, sino avalada por informes xurídicos que tanto unha parte como outra pedimos, e acordouse que a sentencia non se podía recurrir, non se debería recurrir, hai que cumplila, que na ten que cumplir, acatala e respetala, e non facer un circo nin este tipo de paripés que non van a ningún lado, porque a mí parece moi ben que se lean párrafos aislados da sentencia, moi ben, pero hai que ler o fallo, e o fallo di o que di. Hai que cumplir o fallo e non hai máis. ¿Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez. Manolo, tócache. Pero, perdón. Ahora, se me escoita? Sí. Sí. Bueno, vamos a ver, eu vou ir fundamentalmente ao tema. Se hai segunda intervención, xa contestarei alguna cousa. O punto primeiro, instar a alcaldía a acatar a sentencia e cesar de inmediato a conduta vulneradora. O tribunal, este punto é consecuencia directa e obrigatoria do fallo judicial. O Tribunal Superior de Xusticia de Galicia condena expresamente o Concello de Muros a cesación da conduta vulneradora. Por tanto, o Pleno non está realizando unha valoración subjetiva nin política dos feitos. Está exixindo o cumprimento efectivo dunha sentencia judicial e a Administración local está constitucionalmente obrigada a executar resolucións judiciais firmes. Negativa de adoptar medidas inmediatas podría converter o Concello nunha institución tolerante coa vulneración de dereitos fundamentales dunha traballadora pública. O Pleno, como máximo órgano de representación política municipal, ten plena legitimidade para instar a alcaldía a garantir a protección efectiva do persoal municipal, o cumprimento da normativa de prevención de riscos e a execución inmediata da resolución judicial. Moi por encima, que xa habrá máis tempo, que se está facendo un paripé, non entendo. É dicir, que isto non é competencia do Pleno, pois tampouco chego a entender, cando unha das materias propias deste artículo que acaba de nombrar, artículo 22 da Lei 785, pois di con toda claridade a defensa polo Pleno dos seus bens e dereitos. Para exercer a defensa, pois moitas veces fan falta estar representado por abogados ou por abogadas. Bien, continuarei en segunda intervención acerca deste tema. Gracias. Bueno, señora Monteagudo, sobre o comentado sobre o horario de disponibilidade non lle vou a responder eu, vaise responder vostede mesma no ano 2022, cando se lle fixo esta petición. Ten dereito a solicitar o día no traballo que lle pagan. Exactamente esa foi a resposta que vostede nos dou a nós. E cambiei agora, ademais. Os últimos plenos extraordinarios vostede fixo sempre pola mañá. Están aí as actas para consultalo. Sobre as mocións, sobre os rogos ou o que non son rogos, podo lembrarlle as distintas mocións presentadas polos membros da oposición durante o seu mandato, onde a secretaria daquel momento retiraba puntos das mocións que se pedían e se incluían en rogos. A min pasoume varias veces e, evidentemente, no turno de rogos, fixen aqueles rogos que foran quitados da moción. Por qué? Bueno, se instar a alcaldía ou o grupo de goberno ou tomar unha decisión sobre que o pleno non é competente pero pode pedir un rogo, hai posibilidade
de facelo en Rogos. Di vostede que fai o concelleiro no Comité de Seguridade e Saúde, é o concelleiro de persoal, e correspondelle estar no Comité de Seguridade e Saúde. Sabe como funciona un Comité de Seguridade e Saúde? Porque lembrolle que son obrigatorios dende fai moitos anos e vostede non o constituíu nunca. Un mal chiste, fala, sí. Un mal chiste é que precisamente vostede pida dimisión e responsabilidades cando durante 4 anos nin siquera miraron para o plan de prevención de riscos. Non xa só o de riscos psicosociais, sino o plan completo de prevención de riscos. Un plan aprobado no 2017 que estivo vixente durante todo o seu mandato, que agora mesmo estamos actualizando e reformulando e topámonos con que hai erros e problemas realmente chamativos e para os que vostede non mirou en ningún momento. Voulle facer unha pregunta. Sabe vostede cantos centros de traballo ten o Concello de Muros según o Plan de Prevención de Riscos Laborais? O do ano 17. O do ano 17, sabe cantos centros de traballo ten? Non, verdad? Bueno, pois durante 4 anos nin mirou para el, porque ese é un feito moi chamativo. E a día de hoxe, vostede que botou 4 anos aquí, non sabe cantos centros de traballo se recollen no plan. Non é un número moi difícil de saber. Deixo-llo quedar aí. Sobre a intervención do señor Lago Álvarez. Eu voulle dicir que está pedindo vostede a execución dunha sentenza. Antes de executar unha sentenza, esta debe ser firme. No momento no que se presentaron as mocións, a sentenza non era firme. E a día de hoxe, ainda non chegou resolución xudicial que a declare firme. Os procesos administrativos teñen os seus tempos e os seus pasos, e antes de acatala, ten que ser firme. Segundo turno de intervencións. Partido Popular. Bueno, preguntaba a señora González polo motivo de traer esta sentencia, pero é que obvia vostede un dato fundamental, é que a sentencia condena ao Concello. Non é unha sentencia calquera de un terceiro, é unha sentencia que está condenando a este Concello. E nós formamos parte como corporación deste Concello. Vale. Efectivamente, a moción a trouxemos cando a sentencia non era firme, porque se anunciara de forma informal que se iba a recurrir. E nós o que queríamos pedir precisamente era pois que se acatara. Vale? Por iso trouxemos a moción en ese momento. Claro que é un tema deste pleno que se condene ao Concello por vulneración dos dereitos fundamentais. Por suposto que é un tema que hai que tratar neste pleno. A lástima e a pouca vergonza é que non o trouxeran vostedes e teñamos que traelo nós e ademais desta maneira, forzando hasta o límite a maquinaria de comisións e de organización de plenos. Decía vostede, señora Lago, que nós non fixemos plans de prevención de riscos. Outra cousa non faríamos, pero plans de prevencións de riscos, protocolos de actuación durante a duración do COVID, e que, vamos, que me diga eso e que me sona a cousa surrealista. Fixemos plans hasta para ir á playa, que tuvemos que facer protocolos hasta para ir á playa. Hombre, por favor, que me diga eso. Que vostede, que non sabía que existía un plan de prevención e que lle manda a inspección como se fora feito ese día, un plan no ano 17 que por encima estaba sin rematar. Hombre, que me diga vostede que nós non fixemos prevención de riscos, vamos, non faríamos outra cousa, pero vamos, prevencións de riscos, juntas locales de seguridade e demás cuestiones, podo yo asegurar que fixemos unhas cantas, vale? Bueno, non nos sorprende que o señora González pense que o Grupo Socialista pode debater sobre a sentencia, pero nós non, porque eles poden opinar públicamente do asunto, pero nós non podemos traer este tema ao pleno. Non coincidimos en absoluto ca súa apreciación. Claro que isto é un tema de pleno, claro que instamos á alcaldía a que acate a sentencia e queremos máis saber como pensa acatala. Nos gustaría que nos dixeran como pensan acatar a sentencia. O que di é exactamente eso, cesar de inmediato a conduta vulneradora. Nada máis de momento, moitas gracias. Partido Socialista.
Bueno, eu non vou a preguntar, señora alcaldesa, como vai a acatar a sentencia, porque eu xa sei como vai a acatar a sentencia. Como se acatan todas as sentencias, cumplindo o fallo. Non hai outra forma de acatala. Non hai máis forma de acatar unha sentencia que cumpliendo el fallo. Por eso lle digo que isto non é un tema de traer aquí. E non nos vamos a meter en máis honduras o Partido Socialista. Primeiro, porque volvemos a repetir que non é un tema político, é un tema xurídico, vale? E se vostedes consideran que o tiñan que traer aquí por responsabilidades políticas, pois deberían o traer de outra maneira, porque non é vinculante a resolución do Pleno. Outra vez, entonces, que imos a facer? Vamos a crear un documento que ao final non se pode executar. Para que vale eso, señora Monteagudo? Para nada, eso non vale para nada. Vale para hacer populismo e para decir que, bueno, somos os del Partido Popular que nos juntamos con muros centrados por fin, que levábamos todo o ano, a ver se nos juntábamos durante 3 anos, ahora conseguimos ser amiguitos e traemos aquí unha moción. Pues parécenos moi ben, pero non nos parece tan bien el tema por el cual vienen aquí juntos. Eso non nos parece tan bien. E vamos facer unha modificación aquí, porque Montesquieu e Locke din que existe a separación de poderes. E din que ejecutivo, legislativo e judicial. Pero agora hai que facer unha modificación e hai que poñer Montesquieu, Locke, el Partido Popular e Inés Monteagudo. E di, el ejecutivo, el legislativo, el judicial e dos traballadores do Concello. Acaba de dicir usted ahora mismo. Dicen, esta sentencia, como é dun traballador do Concello, pois podemos ejecutar nós. Las sentencias se ejecutan voluntariamente. Y esta sentencia, o cualquier sentencia de este tipo, que no venga impuesta la ejecución por un tribunal, como si hay muchas, que la competencia de la ejecución é do Concello de Muros, pero non este caso, vale? Ten que ser o tribunal, que nós creemos, estamos convencidos, de que non vai facer falta, que se van a tomar as medidas pertinentes para cumplir e ejecutar o fallo. E isto non ten máis recorrido. Le pueden poner lo que ustedes quieran, pero no tiene más recorrido, es el recorrido que tiene. Una sentencia firme, que siento corregir a la señora alcaldesa, pero es firme porque pasaron los plazos de los intervinientes en ese proceso, con lo cual no hay posibilidad de que se modifique la sentencia, ya es firme. Esa sentencia firme, a única forma de ejecutarla é cumplindo fallo. Non hai outra forma. E nós confiamos en que ese fallo se vai a cumprir. E se non, hai ferramentas xurídicas específicas para facer cumplir as sentencias. Parece mentira. Que non lo sepa el resto me parece bien, pero usted non sei por qué non lo sabe. Se olvidó. Sin máis. Señor Lago Álvarez. Estou reelaborando todo porque, vamos, me perdo, é normal que me perda. É normal que me perda. A cuestión instar a alcaldía a acatar as sentencias, etc. Se trata de decir que non hai nada que traer aquí, que xa a alcaldía ten obligación de acatar a sentencia firme, unha cousa e outra. E se insiste moito en que nada, isto non ten que vir a pleno, tumbatar, é como último remedio, pois ven a pleno, pois en canto é unha situación considerada como política, etc. Si ten que vir a pleno, ten que vir a pleno todo canto poda propoñer a alcaldesa ou o resto dos concejales que sea competencia do pleno. Cando antes falaba das moitas competencias do pleno, pois unha delas a defensa dos seus bens e dereitos. E voulle facer unha apreciación de como funcionou isto. Hasta o ano 2015, o nomeamento de abogados e procuradores para a defensa do Concello non a facía precisamente o pleno, porque lle é competencia propia, sino por delegación facía o alcalde ou a xunta de goberno local, como se chama ahora, en algún momento comisión municipal permanente. Simple e llanamente, quer dicir que a competencia é propia do pleno, cousa que ustedes, do primeiro momento, sin haber delegación, arrogouse a competencia de nombrar abogados e procuradores. No conxunto de todo, e si entendo que é competencia do pleno falar das propostas que aquí se traen.
Usted, de principio, fixo unha mención a como se debía desenrolar o pleno, etc. Igual se lle escapou algo, en determinados puntos, cando se fala de reprobar ou reprobación por mal da actuación política da alcaldía do concelleiro ou tal, igual se lle escapou o feito de que se un concelleiro que se vai poñer a votación a súa reprobación, si pode votar, sí ou non, ou abstención a súa reprobación. Se ten algunha dúda, o secretario accidental igual lle pode resolver. Pouco máis. É dicir, eu, como firmante da moción, me vexo completamente no meu dereito a estar debatindo ahora mismo a moción nos seus puntos. Que, por certo, traballo pouco costaría o deixar de celebrar o pleno, o día 6, celebrar o tal, reconocer que ao menos unha parte fundamental do dichoso recurso de reposición, tiñamos razón. Haber contestado con 2 líneas máis, dábase por contestado o recurso de reposición. Nada máis, moitas gracias. Ben, bueno, por seguir un pouquiño o ritmo do debate, dado que xa é este o último turno de intervencións, bueno, que xa se pecha agora, as intervencións direille que si o concelleiro ten dereito a votar na súa reprobación, de feito van a reprobar tamén a alcaldía, sería ilóxico que non tivese dereito, porque poderían entón vostedes reprobar ao grupo de goberno, e se o grupo de goberno non pode votar, teñen unanimidade incluso. Entón, claro que pode votar o concelleiro, senón non tería sentido ningún. Señora Monteagudo, voulle falar de protocolos. Non quería entrar aquí agora de protocolos, pero vámoslo falar exactamente. Baixo o seu protocolo, bueno, non era seu exactamente, era unha indicación que viña do Estado durante a crise do COVID, foi cando a persoa que vivía en Taxes entrou nesa vivenda, asinando este documento, que non sei se o veu algunha vez, no que di cales son as condicións nas que hai que estar nesa casa. E, por certo, vou facer un inciso, porque me parece que é moi representativo, porque vostedes veñen aquí a falar da dignidade das persoas, a erixirse como defensores da dignidade das persoas, e eu quero deixar aquí constancia de que cando mandaron a esa persoa para a vivenda de Taxes, mandaron vaciar os mobles da vivenda, porque para vostedes valían máis os mobles que había ali que o benestar desa persoa. E iso non fala de min, iso fala de vostedes, porque así foi. Respeten as intervencións. E xa agora, diremos que en relación a este primeiro punto para pasar a votación, hai que reiterar, en primeiro lugar, o absoluto respeto ás normas do Poder Xudicial e o funcionamento do mesmo no Estado de Dereito. Agora ben, tamén resulta necesario lembrar que toda a administración pública, incluído este Concello, ten non só o dereito, senón tamén a obriga de defender os intereses municipais en calquera procedemento judicial no que sexa parte. Esa obriga de defensa institucional implica actuar a través dos servicios xurídicos correspondentes, formular alegacións, exercer os recursos legalmente previstos cando procedan e analizar con rigor o contido e alcance de cada resolución xudicial. Precisamente por responsabilidade institucional, ningunha administración seria pode pronunciarse sobre o acatamento definitivo dunha resolución sen coñecer en detalle o seu contido íntegro, o seu alcance xurídico, os seus efectos concretos e as posibilidades legais existentes. Falar de acatar ou de non acatar dunha maneira automática sen a necesaria análise xurídica previa sería unha actuación irresponsable e contraria á obriga da prudencia que debe rexer a actuación pública. As sentenzas non se interpretan politicamente nin mediante titulares. Analízanse xurídicamente polos servicios competentes, valorando tanto os fundamentos da resolución como as actuacións que proceda a adoptar posteriormente, incluída, se é o caso, a interposición de recursos previstos no ordenamento xurídico. Este Concello actuou
dentro da legalidade e co asesoramento técnico e xurídico correspondente, adoptando as decisións que procedan unha vez exista unha valoración completa da resolución xudicial e do seu alcance. Unha vez existiu, perdón. Por iso, este punto da orde do día responde máis a unha formulación política e declarativa que a unha necesidade real, posto que o Concello xa está sometido, por imperativo legal, ao cumprimento das resolucións xudiciais e os mecanismos previstos no ordenamento para a súa execución, ou se procede á súa impugnación. Cabe mencionar aquí, da mesma forma, que visto o informe emitido pola abogada representante do Concello sobre o contido da sentenza e a viabilidade dun recurso de casación ante o Tribunal Supremo, reza no seu punto 4. A viabilidade da impugnación da sentenza do Tribunal Superior de Xusticia de Galiza resulta controvertida, por canto só é posible a través dun recurso de casación para unificación de doutrina, con estrictos criterios de admisión relativos á identidade sustancial entre os supostos axuiciados e unha contradicción real entre a sentenza agora ditada e a de contraste alegado. Estamos ante unha sentencia moi particular, que dictamina unha vulneración de dereitos fundamentais non en unha situación de acoso, moving ou outra situación semellar, sino en relación á inexistencia dunha avaliación de riscos concreta e a unha orde dada relativa ao traballo dun departamento. Non hai sentenzas de contraste con unha identidade sustancial similar. Porén, hai un incumplimento innegable por parte do Concello en canto á avaliación de riscos psicosociais. Un deber de todo empregador e da administración local non queda excluída desta obriga. Unha obriga que, lembremos, nace coa Lei do 95, efectiva dende febreiro do 96. 30 anos despois da súa entrada en vigor, o Concello vai realizar a primeira avaliación. Por este motivo, este goberno decidiu non recurrir a sentenza e proceder ao pago da indemnización á traballadora en canto a sentenza se declare firme, pois a conducta vulneradora, a inexistencia da avaliación, está agora mesmo en elaboración e foi xa contratada no ano 2025. Damos por rematado o debate deste punto e pasamos a votar. Votos a favor do punto? Non teño dereito á última intervención. Non, xa fixo dúas. Pero normalmente usted deixa unha última intervención cando non somos os propoñentes das acordos. Pero que non é vostede o proponente do acordo. Non pasa nada, sabemos que non nos quero ir. Pasamos a votar. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Vale. Votos en contra? Vamos a repetir a votación porque hai empate. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Decide o voto de calidade da alcaldía. Queda rexeitado o punto. Ben, pasamos entón agora ao segundo punto. Instar ao concelleiro de Servicios Sociais a que presente a súa dimisión inmediata en base á gravidade dos feitos declarados probados na sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Ben, eu creo que xa explicamos bastante no primeiro punto. O incumplimento nace, principalmente, da inexistencia da avaliación de riscos psicosociais. E, neste caso, non é responsabilidade do concelleiro. Partido Popular? Bueno, primeiro quería facerlle unha aclaración en relación coa intervención que fixo vostede antes de que nós vaciamos a casa de Taxes. O que dixo é unha auténtica barbaridade. Sí que vaciamos a casa de Taxes, porque voulle enseñar como estaba esa casa. Tingas o punto, por favor. Estoume ceñindo a súa intervención e o que vostede dixo. Dixo unha barbaridade. Estamos no segundo punto da orde do día. Por favor, fíngase o punto. Señora Lago, teña un poquinho de paciencia e escoite. Que xa sabemos que está molesta, pero ten que escoitar. Señora Monteagudo, por favor. Posto que as infraccións están basadas en conductas e decisións, parece lóxico pensar que a única maneira de que cesen esas conductas vulneradoras é que a persoa da que emanan sea parte do exercicio desas responsabilidades e deixe de representar o Concello. Contrariamente ao que vostede acaba de manifestar, señora Lago, a sentencia declara que, entre comillas, a sala non lle cabe ningunha dúbida de que o feito acreditado de que o concelleiro de Servicios Sociais do Concello de Muros
enviase a traballadora demandante a entrar na casa dun veciño que residía nunha vivenda de titularidade municipal supón para a traballadora un risco grave. Non existe ningunha dúbida de que foi unha orde do concelleiro que, como recordou a señora González en algún momento, se considera feito acreditado na sentencia a orixe da comisión da infracción pola que se condena ao concello. Non foi o feito de que o veciño residira nesa vivenda, nin o feito de que fora unha persona vulnerable, non foi o feito de que en plena pandemia se lle habilitase unha vivenda a unha persoa vulnerable que non tiña domicilio. Non foi o feito de que, mentras durou a pandemia, o seguimento se fixera a través da Policía Local e da Garda Civil. Non foi o feito de que ese seguimento se vira interrompido polo cambio de goberno. Tampouco foi o feito de que se lle dera esa orde a, entre outras, a directora do CIM, un servicio que non tiña vinculación algunha co procedemento que sinala a ordenanza pola cual a persoa firmou ese acordo co expediente correspondente. Vale. Ese non foi os feitos. O feito foi que o concelleiro dou unha orden a unha traballadora, a varias en realidad, sen ter en consideración o risco no que as poñías, sen ter en consideración como se podía disminuir ou evitar ese risco e sen ter en consideración que existe un procedimento marcado nestes casos e que nese procedimento non está prevista a intervención da directora do CIM, que en teoría nin siquiera depende da Concellería de Servicios Sociais, senón da muller, porque se non recordamos mal coa dimisión do concelleiro Severino no primeiro pleno ordinario que se celebrou en esta legislatura, incorporouse a señora Martínez e o que inicialmente era a Concellería de Persoal, Servicios Sociais e Igualdade partiuse en dous e as competencias de igualdade e muller pasaron a mans da señora Martínez, non do señor Martínez. E este feito é motivo suficiente para solicitar a súa dimisión, non só polo que fixo, senón tamén polo que pode chegar a facer. Non hai recoñecemento dos erros, senón xustificacións do que fixo. Non hai emenda de actitudes, senón persistencia nas mesmas. Non hai desculpas para as persoas afectadas, senón reproches por ter defendido os seus dereitos. A súa permanencia nesta corporación, señor Martínez, supón un risco grave de reiteración das infraccións polas que se condena o concello. Nós pedímoslle que polo seu ben e polo de todos se vaya. Nada máis, moitas gracias. Partido Socialista. Bueno, nós, con respecto ao segundo punto, instar o Concelleiro de Servicios Sociais a que presente a súa dimisión inmediata en base á gravidade dos feitos declarados probados na sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Temos que manifestar outra vez que este non é o foro adecuado para esta petición. Non é o foro adecuado. O que están pedindo é que se cumpla. Fai un minuto, no outro punto, estaban pedindo que se execute, que se cumpla a sentencia. Nós pedimos o mismo. Nós pedimos non. Vamos a tratar de que se faga o mismo. Ou ben desde aquí, ou ben desde como dixen eu, desde con a aplicación da xusticia. O que o Grupo Muros Centrado PP non pode pedir que se cambie un fallo dunha sentencia. O fallo da sentencia di o que di e hai que executar ese fallo. Non se pode pedir unha cousa nova. Non poden vir vostedes aquí formando un novo grupo dicindo que queremos executar ese fallo e queremos que dimita inmediatamente. Iso non o pon a sentencia, non pon. E eu reitérome e manteño en todas as miñas manifestacións feitas. Pero o fallo da sentencia non di eso. A sentencia... Como, perdón? Señora Monteagudo, non interrumpa. Decidelo vos en este grupo que tenéis aquí. Eso non o di o fallo da sentencia. O fallo da sentencia di o que di. Non di que dimita a nadie e que se reprueba a nadie. Eso non o di. Si ese a consecuencia de este fallo da sentencia é o que pretende a parte que me parece moi digno, teno que pedir en outro sitio. Non se pode pedir aquí, porque aquí hai que pedir, en todo caso, que volvemos a decir, co Grupo Socialista, non estamos de acordo
de que se traen as cousas, os procedimentos judiciales ao pleno da corporación, habendo un xulgado a 5 metros, que además temos ascensor, chegamos rapidísimo arriba, donde se teñen que dilucidar estas cousas. E ora piden que dimita un concelleiro en execución da sentencia. La ejecución, la sentencia dice lo que dice. Non se puede variar el fallo. O fallo varíase de outra maneira. En este caso, estamos ante unha resolución firme que non se pode variar ese fallo. Hai que presentar un novo procedimento e para eso están os servicios xurídicos, que para eso traballamos deso e vivimos deso. Co cal, hai que asistir a un profesional e dicirlle, mire, queremos pedir isto, como facemos? Esa é a forma, porque el resto é populismo barato, ni máis ni menos. Vamos a quedar la mar de bien e non vamos a hacer nada, porque volvo a repetir, hai que executar o fallo dunha sentencia firme, e a sentencia firme hai que leela o fallo literalmente, e en ninguna parte do fallo pide ni a dimisión ni a reprobación de nadie. Non o pide, pídeno vos, el grupo Muros Centrado-PP, pero non o pide nadie máis. Entón, nós non podemos votar a favor ese punto porque están falando dunha sentencia que non di eso. No seu fallo non di eso. E eu creo, e creemos todos, que o Tribunal Superior de Justicia, si quixera poñer eso na sentencia, sabía de sobra como poñelo. Pero cando non o puxo foi porque non o quixo poñer. Dixo, a sentencia hai que cumplir en estes términos, e os términos son os de fallo da sentencia. E yo siento tener que aclararle este tipo de cosas, porque debería, polo menos vostede, sabelo. Rematou? Señor Lago Álvarez. Vamos allá. Magnífica. Atronadora. Pese a non haber pescado un peixe na súa vida, que non pasa nada, señora González, liando o palangre, es do mejorcito que hai, do millorciño que hai, sin duda ninguna, e o fai estupendamente. Para que non pode facer? Pois non sei. Que non se pode pedir a dimisión do concelleiro porque en execución de sentencia, quen pideu aquí que en execución de sentencia pois o concelleiro tiña que dimitir. O que nos faltaba por aí, vamos, es que isto é liala de mala maneira sin ter por qué. A todo, de principio, hasta fin, usted que intenta é desvirtuar a esencia do pleno. Isto non tiña que vir. Estou seguro que se estou por alcaldesa, pois nada, xa pouco ven cousas veñen ao pleno, pois viría menos non sei cantos grados Fahrenheit. Non me ten justificación. Pero ben, cada un cas súas cousas, outros co de todos. Bien. Instar a alcaldía a acatar a sentencia, aceptar de inmediato a conduta vulneradora, etc. Bien, isto non era, estaba por aquí. Instar ao concelleiro tal. A sentenza atribuye de maneira directa ao concelleiro dos Servicios Sociales a orde que puxo a traballadora nunha situación de risco grave. O tribunal considera acreditado, xa conclúe en que podía haber riscos físicos, biolóxicos, psicológicos, sociais, risco de agresión, risco grave para a integridade física e mental da traballadora. A gravidade institucional destes feitos fai políticamente incompatible a continuidade do concelleiro nas súas responsabilidades. A dimisión non constituye unha sanción penal, non invade competencias judiciais, senón unha existencia de responsabilidade política derivada dunha actuación declarada judicialmente vulneradora dos dereitos fundamentais. Voulle recordar, que xa lle recordei no pleno anterior, sin misericordia ninguna, de ningún tipo. É como quen di, sin posibilidade de defensa. O seu partido pideu a miña dimisión por non ser digno de ser concejal debido a que eu publiquei algo que se había borrado da página do Concello. Bien, se pode facer desde o seu partido pedir unha dimisión e resulta que eu non o pediron ustedes. Eu, como concejal, resulta que non podo pedir a dimisión de un concelleiro moi mencionado en esta sentencia. Pouco máis que decir, tan solo algo que me chama a atención. A mí me gustaría saber ahora mismo
se usted nas súas intervencións está falando polo grupo do BNG ou como presidenta da corporación, porque se fala en nombre do grupo do BNG ten que guardar a orden de primeiro grupo máis votado, segundo grupo máis votado, terceiro grupo máis votado, e por último este servidor, guardar ese orden. Como presidenta da corporación. Como presidenta da corporación, vos non é feito, porque se convirte en xuez de parte. Bueno, que nada novo, porque xa o leva facendo 1200 e pico de días. Nada máis. Ben, bueno, vou comezar contestándolle a vostede, señor Lago Albert, porque como foi o último en falar, está máis fresco. Calquera pode pedir a dimisión dun concelleiro, da alcaldía ou de calquer membro da corporación. E vostede pode pedir a dimisión de quen lle pareza. Outra cousa é que compartamos a súa opinión, que aceptemos e que lle vayamos a votar a favor. Por pedir, pode pedila vostede ou calquer outro membro da corporación e na rúa. Non é algo que calquera pode trasladar. Señora Monteagudo, direille que as competencias da muller nunca estiveron no Concelleiro de Servicios Sociais. Eso é algo que é certo. E, de feito, ao pouco de entrar no goberno, eu mesma tive unha reunión co departamento no que lle trasladei que a responsabilidade de muller a levaba eu. É certo que logo, cando entrou a concelleira Martínez Romaní, asumiu ela as funcións desa área. Pero nunca estiveron no Concelleiro de Servicios Sociais. Iso é algo que nós tamén compartimos sempre. Ainda así direille que polo funcionamento dos distintos departamentos do Concello téñense feitos seguimentos en domicilios particulares a persoas con problemas de drogodependencias, en domicilios insalubres, en situacións de risco, e non de titularidade municipal, e que a traballadora demandante en competencia das súas funcións tamén ten acudido a estes domicilios, tanto ela como o resto de traballadoras de servicios sociais, e sempre, por desgracia, é donde todos deberíamos asumir a responsabilidade que nos corresponde sen avaliación de riscos psicosociais, que é unha obriga que tiña o Concello e que non se cumplía. Partido Popular, segundo turno de intervencións. Bueno, nós non queremos que a señora González se faga eco e nos cambie os términos das propostas que facemos. Non pedimos aquí a dimisión do concelleiro en execución da sentencia. Pedimos a dimisión dos concelleiros en base á gravidade dos feitos declarados probados na sentencia, non en cumplimento do que di a sentencia. Vale. Entonces, bueno, sabemos ben o que estamos pedindo e o que queremos pedir. Estamos completamente seguros de que o foro adecuado para pedir a dimisión dun concelleiro é este pleno. Vale. Non tiñamos moitas esperanzas de que se foran coherentes coas súas declaracións, pero, bueno, sempre quedaba polo menos intentar disimular un pouco, pero xa nin eso. Bueno, pois non hai máis que decir. Creemos que a entidade dos feitos declarados probados ten a suficiente gravedade como para que o concelleiro dimita. Temos clarísimo que foi unha orde dele a orixe da comisión da infracción, non é que teñamos nos claro, é que así o reflexa a sentencia. E, como decimos, pois creemos que é procedente, porque ademais, desde que isto empezou hasta que rematou, a actitude non cambiou, sigue sendo a mesma, sigue existindo a mesma conflictividade, sigue sendo o mesmo. Entonces, non parece lóxico continuar con esta situación, pero, bueno, nós temos o que pedir e así o estamos facendo, e vostedes, pois, como gato panza arriba, pois siguen con su
Consulétrica. Nada máis por agora, gracias. Partido Socialista. Sí. Bueno, primeiro decir que, según a señora representante do Partido Popular, guión Muros Centrado, van ter que cambiar o punto segundo, porque aquí di declaramos, piden en base aos feitos probados na sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Pero bueno, é igual, seguramente non o fixo ela e non o leo, entón non pasa nada. Bien. Nós estamos totalmente convencidos de que por moito que instemos aquí nós, a acta do concelleiro é del, non é de nadie. Quen ten a última palabra é el. A decisión ten que tomar el e nadie máis. Nós non podemos vir aquí a facer este teatrito para decir vamos a conseguir e vamos a pedir que dimita o concelleiro, que se cambie o fallo da sentencia, reprobar a la alcaldesa, reprobar a non sei quen. Bien, efectivamente, o pleno da corporación é un sitio de debate que cando se toma unha decisión e se aproba unha decisión non é executiva. Volvo a repetirlo, hai que mirar a lei e non é executiva. Entonces, eu manteño todas e cada unha das miñas manifestacións feitas, non me volvo atrás, non hai incoherencia ninguna. O que tamén manteño é que, desde o Partido Socialista, nós imos abogar para que as decisións e os cambios se fagan con todas as garantías xurídicas para ambas as partes. Non se pode chegar aquí e porque dous grupos da oposición piden que se baje la tierra para limpiarla tal, se baje. Non pode ser así. Esta xente ten os dereitos, tanto o demandante como o demandado, que non é demandado, ademais. As partes nunha sentencia teñen os seus dereitos. E está claro que non poden quedar así de claro, con todos os meus respetos. Esos dereitos non poden quedar en mans de dous grupos políticos que se alían para facer este tipo de paripé. Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez. Sí, gracias, alcaldesa. Que? Non sei se... Bueno, non digo nada. Vamos a ver. Instar ao concelleiro e Servicios Sociales a súa dimisión. Vou ler algo que teño por aquí que me di que a vista da sentencia publicada onde condenan o Concello de Muros por vulnerar os dereitos fundamentais dunha traballadora como consecuencia da mala actuación do Conselleiro de Servicios Sociais, nada novo. Queremos deixar claro que o grupo de PSOE condena todas estas actuacións e neste tema nada temos que ver, xa que é un área do BNG. Tanto Servicios Sociais como personal que é o responsable de que non exista un plan de prevención de riscos laborais, así como autor dos feitos enxuizados. A condena ao Concello debería limitarse só ao responsable, tanto económica como política, e non a toda a corporación. Polo tanto, segundo a miña opinión, habería que pedir unha aclaración de fallo da sentenza. Estupenda a manifestación. Bueno, sigue usted insistindo en poñer en solfa a capacidade do Concello de tratar este tema, pero é cousa súa completamente. En canto a este segundo punto, insisto que non constitui unha sanción penal, non invade competencias judiciales, senón unha existencia de responsabilidade política derivada dunha actuación declarada judicialmente vulneradora de dereitos fundamentales. Nas democracias avanzadas, a asunción de responsabilidades políticas ante feitos desta gravidade constitúe un principio básico de ética pública e de exemplaridade institucional. Nada máis, alcaldesa, graciñas. Ben, pois xa para rematar, vou facer fincapé nunha afirmación que acaba de facer a señora González, portavoz do Partido Socialista, e que había que dicilo aquí, eu agradezolle que fora vostede que non dixo, que é que o Concelleiro de Servicios Sociais en ningún momento estivo demandado por nada. Se alguén quer ir en contra do Concelleiro de Servicios Sociais, debe demandar ao Concelleiro de Servicios Sociais, a título individual, e non ao Concello. Cando se demanda ao Concello, a demanda vai dirixida ao Concello, non ao Concelleiro. E xa para rematar,
A proposta sometida a debate solicita a dimisión inmediata do Concelleiro de Servicios Sociais en base á gravidade dos feitos declarados probados na sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Porén, compre actuar con rigor e non contribuir á resolución xudicial afirmacións ou conclusións que a propia sentencia non realiza. A sentencia non declara en ningún momento unha actuación dolosa, arbitraria nin de persecución persoal atribuíble ao Concelleiro de Servicios Sociais, nin individualiza nela a suposta gravidade que agora politicamente se pretende trasladar neste pleno. Mesturar responsabilidades políticas con interpretacións extensivas do contido dunha resolución xudicial non contribúe nin á serenidade institucional nin ao respeto debido ás persoas afectadas. Así mesmo, resulta necesario contextualizar os feitos obxectos do procedemento. A sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia declara probado que non había avaliación de riscos psicosociais. A sentenza declara tamén probado que o Concelleiro de Servicios Sociais ordenou a unha traballadora facer o seguimento dunha vivenda municipal na que vivía, e permítanme que, por respeto aquí, mude o adxetivo que se utilizou tanto pola parte demandante como pola oposición, unha persoa con problemas de adicción, e que se comprobe se hai consumo de sustancias estupefacientes. A oposición falou dun veciño. Como? Toxicómano puxeron vostedes nas súas mocións. En Falamos todo dun veciño. Señora Monteagudo, respete os turnos de intervención. Continúo. A supervisión e seguimento dunha vivenda de titularidade municipal adscrita aos servicios sociais non é unha actuación creada nin iniciada polo actual concelleiro, senón unha práctica administrativa e de funcionamento que se ven desenvolvendo neste concello desde o ano 2008. Ademais, a persoa residente na citada vivenda accedeu ao mesmo no ano 2020, existindo un documento de compromiso expresamente asinado no seu momento no marco do procedemento impulsado polo goberno municipal anterior, no que se sinala expresamente a prohibición de consumo de sustancias na vivenda. E convén subliñar este aspecto, porque os mesmos grupos políticos que hoxe solicitan unha dimisión inmediata son precisamente os que participaron na implantación, mantemento e desenvolvemento do modelo de funcionamento e supervisión que agora cuestionan políticamente. Non parece razonable pretender converter en responsabilidade política individual dun concelleiro actuacións administrativas e criterios de funcionamento que viñan aplicándose dende hai anos, incluídos períodos de goberno distintos ao actual e períodos de goberno nos que estivo gobernando a oposición de hoxe. Consideramos lexítimo o debate político, pero tamén consideramos imprescindible que ese debate se produza desde a coherencia, o rigor e o respeto á verdade dos feitos. Por todo isto, entendemos que non concorran motivos obxectivos que xustifiquen a petición de dimisión formulada neste punto da orde do día. E agora pasamos a votar. Votos a favor do segundo punto da orde do día? Abstencións? Votos en contra? Repetimos a votación. Votos a favor do punto? Abstencións? Votos en contra? Pois queda rexeitada a proposta co voto de calidade da alcaldía. Terceiro punto do día. De continuar como concelleiro, instar a alcaldía a que se lle retiren as competencias delegadas que ten outorgada. Eu creo que xa expliquei bastante o mesmo motivo polo que considero que el non debe dimitir é o mesmo motivo polo que considero que a alcaldía non debe retirarlle as competencias. Partido Popular? Bueno, pois nós consideramos que se todos os motivos que expuxemos non os considera o concelleiro motivo suficiente para presentar a súa dimisión, pois pedimoslle que lle retire as competencias delegadas que ten outorgadas, como acabamos de recordar, son as de personal e servicios sociais. Hai que facer mención de que a sentencia fai referencia a que a indemnización fixada ten carácter resarcitorio para a traballadora, pero tamén ten, e creemos que isto é importante, un carácter preventivo que trata de evitar que estas conductas se repitan no futuro. Onde pone eso? Lo pone, sí. Lo pone? Sí. Dado que non parece viable os cambios de actitudes e formas que levamos anos pedindo, a única saída que teñen é retirarlle as competencias, pois para poder pasar este trance con mínimo de dignidade pola súa parte. Nos recomendámoslle que non esperen, porque a situación tal e como está só pode ir a peor.
Esta condena é a crónica de unha condena anunciada. As saídas de tono, cando non enfrontamentos do concelleiro cos e coas traballadoras desta casa, incluso en lugares públicos e na propia rúa, son coñecidos por todos os veciños de Muros. E a verdade, nos resulta bastante penoso ter que relatalas aquí. No seu momento solicitamos explicacións e a contestación que nos dou a señora alcaldesa foi que un conflicto que se manifestou á vista de todo o que non quixo mirar no curro da plaza era unha cousa interna e que se iba a resolver mediante unha cousa interna. Non sabemos se esa cousa interna era solamente referida ao grupo de goberno ou ao grupo do BNG. Tratándonos, bueno, pois como se os concelleiros, parece que incluso os do seu propio goberno, pois fósemos alleos ás cousas que pasan nesta casa e cos seus traballadores. Tiveron conflitos coas conductoras, coa brigada, coas limpiadoras, amenazas de iniciar expedientes disciplinarios, de iniciar actuacións previas, e isto é evidente que lle teña que reventar nos busos e reventou, e nos creemos que iso non vai a ir a mellor en ningún caso e nos tememos que vai a peor. Por eso pedimos que lle retire as competencias porque consideramos que é o mínimo que pode facer. Por outra parte, solamente me queda aclararlle a señora González que eu que leo o escribo eu, pero está claro que a señora Lago que lee non o escribe ela. Tampouco. Porque, en fin. Bueno, nada máis de momento. Moitas gracias. Partido Socialista. Bueno, pois mira, pois nós, desde logo, asegúrolle que escribimos nós, estamos claro que lágua. Mire, pois, nós non temos nada que decir. Como é, señora alcaldesa? Hablo yo ou fala ela? Falo eu ou fala mamá? Que fa? Señora González, ya está no seu turno. Gracias, señora alcaldesa. Nós aquí non temos nada que decir outra vez, que el grupo de la oposición quiere instar a la alcaldía, que inste a la alcaldía. Nos, cando queremos instar a la alcaldía, temos outra forma de instar a la alcaldía. E volvo a repetir, alguna vez volver a instar a la alcaldía no pleno e pedir que se retiren as competencias. O Partido Socialista non ten nada que ver con todo isto, ni son competencias nosas, ni nos influyen nas nosas áreas, co cal nós non temos nada que facer aquí e creemos que incluso este punto debería ser, señora alcaldesa, un rogo e non deixalo colar aquí para que o pleno leve 2 horas e pico con rogos. Este é un rogo claramente. Instar a alcaldía que se lle retire é un rogo. Entonces, pero bueno, un rogo que debatemos, de acordo, debatemos. O Partido Socialista non temos nada que decir neste tema. ¿Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez. Gracias. Vamos a ver, aquí parece que non pasou nada. Non pasou ren. É que todo é por parte dos firmantes da moción e da solicitude de pleno, que todo é querer vir a facer un paripé, etc., como se non houbera máis cousas que facer na casa de cada un. Bien. O punto anterior, a súa dimisión inmediata, pois é que non, é o punto no que estamos, retiradas competencias delegadas e continúa como concelleiro. Bien, quen otorga competencias? Otorga a alcaldía, pois é a potestade de delegar e retirar competencias. Permanencia dun concelleiro nas áreas directamente relacionadas cos feitos declarados probados compromete a confianza institucional, deteriora a seguridade laboral e do personal municipal e pode xerar unha situación de desprotección e temor nos servicios afectados. A mesma sentencia, da que non parece ser que non se pode falar en sede plenaria, non sei, xa me perdome con tanto argumento. A propia sentencia destaca a inexistencia de medidas preventivas, a ausencia dun plan de riscos psicosociais, a gravedade da situación xerada. Resulta plenamente razonable e proporcional que o pleno inste á alcaldía a apartar o concelleiro das competencias relacionadas coa xestión do personal, servicios sociales ou ámbitos sensibles vinculados aos feitos.
Non facelo podería interpretarse como normalización institucional de conduta, falta de reacción política ou tolerancia fronte á vulneración de dereitos fundamentales. É o que hai. É o que hai. Se pode facer o que queira, o que lle dé a gana, veno facendo desde o primeiro día, xa manifestado, é dicir que o ayuntamiento son eu. Había un que decía, el Estado soy yo, aquí prácticamente tanto do mismo. Nada máis, moitas gracias. Ben, señora González, eu tamén considero que é un rogo, pero... Señor Lago Álvarez, acaba de dicilo vostede. Inexistencia de medidas preventivas, avaliación de riscos psicosociais. Obrigatorio dende o ano 95 e que non se fixera nunca. Partido Popular? Eu non entendo moi ben as cousas que din nin as que fan. Primeiro di que non se fixo nunca e que é obrigatorio. Despois di que está feito desde o ano 17. Despois di que o que mandaron á inspección era unha documentación que evidentemente descoñecían que existía e que é do ano 17, que é unha evaluación xeral de riscos. Despois di que nos inventamos a ordenanza. A ordenanza está en vigor desde o ano 2008. A ordenanza reguladora de acollemento temporal en vivenda municipal. Non a inventamos nós. Existía xa había bastante tempo. Bueno, nada, ou polos cerros de Úbeda, a cousa é salirse por donde queren. Nós, en serio, entendemos que debía de valorar o que lle estamos pedindo. Retirarlle as competencias, porque, como lle decimos, pode ser que se isto non cambia e non ten pinta de que vai a cambiar, pois sea peor do que estamos vendo hoxe. Non temos moito máis que decir, o que comentamos, que iba a reventar e, bueno, reventou por aquí, como pode reventar por outros lados. Nada máis, moitas gracias. Rematou? Señora González? Bueno, creo que o Grupo Socialista deixamos claro que nós mantemos todas e cada unha das declaracións que fixemos. Iso de que non pasou nada, di o representante de Muros Centrado e o PP ahora mismo. Di, non pasou nada. Como que non pasou nada? Pasou exactamente o que pon a sentencia. Iso é o que pasou. Nós non negamos os feitos da sentencia. Ao revés. Nós estamos de acordo ca sentencia. Que hai que cumplir a sentencia? Hai. O que non pode ser é que teñamos unha sentencia e queramos ejecutar outra cousa distinta. Unha interpretación que facemos de forma unilateral. Non podemos facelo. Non podemos, señora González, como yo. Non podemos hacerlo. Tenemos que ejecutar lo que dice el fallo de la sentencia. Nosotros no. No podemos ejecutar... Señora Monteagudo. No podemos ejecutar otra cosa distinta. Y si lo que pretendemos es ejecutar otra cosa distinta o pedir otro tipo de cosas que la sentencia no la recoge en su fallo, hai outro tipo de procedimientos, dixémoslo desde o minuto cero. Hai ferramentas xurídicas para chegar o que se está pedindo. E os tribunais dirán, pois teñen razón ou non teñen razón. Isto non é un tribunal, vale? Isto é o pleno da corporación. E o pleno da corporación non ten poder executivo. Primeiro eso, e moito menos poder cambiar un fallo dunha sentencia. Non pode. Ten que ser o xulgado. Hai que ir arriba. Hai que ir a un xuiz e dicirle, mire, nós creemos que con isto ou tal debería pasar isto. Iso é o que hai que facer. Non podemos andar jugando e se mandamos unha carta. Non hai que mandar unha carta, hai que mandar un burofax. Vale? Hai que mandar un burofax. Non se pode mandar unha carta ordinaria. Hai que facer as cousas, teñen o seu trámite. E iso que están facendo vostedes tamén teñen un trámite. Se queren chegar a él, teñen que seguir o trámite legal. Non poden facelo así. Temos que ir ao xulgado a pedir a dimisión do concelleiro. Señora Monteagudo, respete os turnos de palabra. Chamo a orde. Señora Monteagudo, porque yo lo mío lo escribo yo,
Espere. Y como puede ver, non me fai falta andar por la raya, con el bolígrafo. No, lo tengo clarísimo. Témolo clarísimo. Estudiámolo, debatémolo, fixemos reunións de partido para falar deste tema. E a conclusión é a mesma. A defensa dos traballadores, sin ninguna dúbida. E o respeto á sentencia. O resto, se alguén quer máis ou cree que debería haber outro tipo de resolucións, hai que seguir polo camiño que hai que seguir. Non somos nós os que temos que facelo. Que hai que facelo ou non? Hai dúas partes no procedimento e iso depende deles. Vale? Deles. Non depende de que xente, os concelleiros do grupo PP Muros Centrado fagan unha moción e de aí vamos a conseguir. Está claro que non. Pouca forza tería tanto o grupo de goberno como a alcaldía se o fixera desa maneira. Eu non o vexo. Eu vexo que hai que facer como hai que facer. Se o hai que facer como hai que facer. Cada uno interpreta de una determinada... El fallo no tiene más recorrido, el fallo es lo que es. Ahora, si queremos conseguir otra resolución, hay que ir al juzgado. No puede la alcaldía firmar una sentencia, no tiene competencias. Vale. Gracias. Rematou? Señor Lago Álvarez. Si, pouco máis, alcaldesa, pouco máis. Se está pedindo a retirada de competencias delegadas, se continúa como concelleiro. Xa mencionado por parte de un grupo, xa mencionado por mí, entendemos que non se pode continuar ca mesma situación e ten usted bancada suficiente para poder as competencias retiradas, está visto que non as vai a retirar, poderllas otorgar a outros concelleiros. Pouco lle teño que dicir, a cousiña simpática que somos simpáticos os dous, somos os dous moi simpáticos. Non hai grupo PP Muradanos Central en absoluto, que por primeira vez, aí non pon grupo de ningún tipo, que por primeira vez en 47 anos de ayuntamientos democráticos se houbera solicitado un pleno extraordinario, é a primeira vez, non nos 47 anos, senón en toda a vida de atrás e de atrás, hasta onde eu teño controladas as actas, que se houbera solicitado un pleno extraordinario, non pode espantar a ninguén. Non pode espantar a ninguén. O que me pode causar espanto é que se me veña a dicir unha e outra vez este asunto non ten que vir a pleno, aquí isto non é o xulgado, se xa sabemos onde queda, son 37 escalóns, me parece. Os da Iglesia son 72, os de aquí arriba son 37. Bien, pouco máis. Non hai que espantarse de que en tantos anos non se fixera, e agora que eu antes de morrer o faga e o promova. Pero de grupitos PP Murocentrado, nada de nada. Cada un cos seus hasta onde poda chegar. Gracias, alcaldesa. Ben, bueno, antes de nada, dicirlle que non é a primeira vez que se solicita un pleno extraordinario por parte da oposición. De feito, no mandato 2015-2019, o Partido Popular solicitouno e o Partido Socialista solicitouno. Sí. Promovido polas dúas portavoces que están agora ao frente do Partido Socialista. En relación cas obras de posta, que non había problema para debatir as obras de posta. Señora Monteagudo, por favor, respete os turnos de palabra. Segunda chamada de atención. De verdad que mal se porta hoy, Señora González, primeira chamada de atención a vostede tamén. E a señora Monteagudo que eu non escribo o que leo, pero ela pérdese nunha materia que descoñece totalmente. Pois acaba de misturar aquí prevención de riscos, avaliación de riscos psicosociais e incluso a ordenanza pola cal se acolleu a persoa. Esta persoa non entrou acollida en base á ordenanza de usos da vivenda de servicios sociais. Entrou seguindo as indicacións do documento técnico de recomendacións de actuación ante a crise do COVID-19. Non foi segundo a ordenanza de acollemento na vivenda municipal. En relación xa ao punto da orde do día no que estamos,
é necesario realizar unha precisión xurídica e institucional relevante. As competencias delegadas aos membros do Goberno municipal constitúen unha facultade propia da alcaldía, exercida ao abeiro do artigo 21 da Lei 7/1985, reguladora das bases de réxime local, no marco de potestades de organización e dirección do Goberno municipal. A proposta que hoxe se somete a debate consiste en instar a alcaldía a retirada das competencias delegadas ao Concelleiro de Servicios Sociales, algo que xa dixemos que encaixaba perfectamente na estructura dun rogo. Porén, compre deixar claro que a eventual aprobación deste punto non produciría por si mesma ningún efecto administrativo directo nin automático. Non estamos ante un acordo executivo que determine a perda efectiva das competencias delegadas, senón ante unha petición ou pronunciamento de carácter meramente político carente de eficacia formal inmediata, xa que a competencia para manter, modificar ou revogar delegacións corresponde legalmente á alcaldía mediante o correspondente decreto. Resulta importante facer esta aclaración para evitar trasladar á cidadanía unha idea equivocada sobre o alcance real do acordo que aquí se debate. Así mesmo, consideramos que as decisións relativas á estructura do Goberno municipal e á distribución de competencias deben adoptarse desde criterios de responsabilidade institucional, estabilidade organizativa e correcto funcionamento dos servicios públicos, e non como consecuencia de iniciativas de carácter exclusivamente político ou declarativo. Por outra banda, non existe ningunha resolución xudicial que determine a inhabilitación, incompatibilidade ou imposibilidade legal do concelleiro para continuar exercendo as responsabilidades que ten delegadas. Por todo isto, non entendemos que o presente punto ten un carácter estritamente político, sen efectos administrativos directos nin consecuencias executivas automáticas derivadas da súa eventual implantación. Pasamos a votar. Votos a favor? Abstencións, votos en contra, repetimos a votación, votos a favor, abstencións, votos en contra, pois queda aprobado co voto de calidade da alcaldía. Cuarto punto. Reprobar formalmente a actuación política da alcaldía e do Concelleiro de Servicios Sociais pola adopción de decisións que derivaron nunha vulneración de dereitos fundamentais dunha traballadora municipal e por non adoptar as medidas de prevención necesarias. Ben, eu aquí antes de intervir voulle facer unha pregunta á vista das sentenzas que todo... Creo que dixo que o punto quedaba aprobado. Perdón, queda rexeitado o punto, perdón. Bueno, vamos co punto cuarto. Reprobar formalmente a actuación política da alcaldía e do Concelleiro de Servicios Sociais pola adopción de decisións que derivaron nunha vulneración de dereitos fundamentais dunha traballadora municipal e por non adoptar as medidas de prevención necesarias. Como lle dicía, á vista das sentencias e dos feitos declarados probados na sentencia, e tendo en conta que sí que é certo que a alcaldía é a responsable da prevención de riscos psicosociais e do plan de prevención de risco xeral do Concello, tendo en conta iso, que é algo que se asumeu dende o primeiro minuto por parte deste goberno, que había un incumplimento que se tiña que levar a cabo. A excepción deso, si polo que queren reprobar é por iso, vale? A excepción deso, eu pregúntolle, en base aos feitos probados da sentencia, que queren vostedes atribuírlle á alcaldía? Partido Popular. Moi ben. Estamos un poquinho sorprendidos porque levaba vostede habitualmente nos reprochaba que non trouxéramos debates políticos aquí e agora que o traemos pois nos sale con argumentos xurídicos. É unha cousa bastante sorprendente. Nós entendemos que unha condena desta entidade ten que levar necesariamente a asunción de responsabilidades políticas por parte dos cargos públicos responsables da mesma. É evidente e sabémolo con certeza que a reprobación por parte do Pleno é unha cuestión meramente política, non ten efectos xurídicos. O que expresa pois é unha censura política, como o que expresaban o resto dos puntos que propuxemos. Nós non estamos facendo análise xurídica da sentencia, o que estamos é pedindo responsabilidades políticas pola condena ao Concello por vulneración de dereitos dunha traballadora. Iso é o que estamos traendo hoxe aquí.
Solicitamos, como digo, a reprobación do concelleiro por estar na orixe desta condena e da alcaldesa como responsable última política da xestión do concelleiro e porque sendo coñecedora do que estaba pasando, por terllelo trasladado ás traballadoras, non só non evitou a situación de conflitividade e perigo, senón que chegou a cuestionar o seu desenvolvemento profesional e o desempeño dos seus postos de traballo. A verdade é que sorprende que non sean conscientes da gravedade dos feitos que relata a sentencia. Se, como din, a van a cumplir e a van a acatar, entendemos que de alguna maneira teñen que asumir a súa responsabilidade. E nós, señora González, non temos outra ferramenta máis que a reprobación. Non podemos ir ao xulgado a pedir que lle pida ao xuez ao concelleiro que dimita. Non podemos. Temos que pedilo aquí, nestes pleno. Vale? E a ferramenta que temos para exercitar en este pleno é esa, é pedir a reprobación. Pedimoslle a vos, a vostedes, que unan as súas voces ás nosas, as dos 6 concelleiros que asinamos a moción e a solicitude do pleno extraordinario e que ratifiquen aprobando este punto o que manifestaron públicamente a súa condena a estes feitos, que a alcaldesa faltou a verdade, que o BNG minte e que os enganaron. Pedímoslles que, como ben dixeron, é neste pleno no que hai que debater e acordar e que acorden apoiar o que estamos pedindo, que se reprobe a actuación do concelleiro e a alcaldesa que deron orixe a condena ao Concello por vulneración de dereitos fundamentais a unha traballadora. Nada máis, moitas gracias. Ben, señora González. Bueno, sinto moito escutar a Inés dicendo que non teñen outra ferramenta. Outra cosa que na coñecen, claro que na coñecen. Pero bueno, si a teñen. Pero nós, o Partido Socialista, non soamente non se vai unir ca súa petición, senón que nós vamos a respetar os nosos votantes. Nós somos Partido Socialista. Non somos nin Partido Popular, nin Muros Centrado. Somos Partido Socialista. E a xente de Muros votou por nós por algo. O sea, vostedes ahora mismo, con o punto 4 desta moción Muros Centrado PP, queren presentar unha reprobación á alcaldía. E usted di que non coñece outras ferramentas. A única forma de reprobación á alcaldía, se ese grupo mixto que está aí non está de acordo co que está facendo a alcaldía, ten unha ferramenta moi fácil, ten que presentar unha moción de censura e donde menos unha moción de confianza. Iso non o saben a estas alturas. Pois deberían o saber. O que pasa é que están xogando, están facendo populismo barato. O sea, nosotros estamos en contra y vamos a pedir la reprobación de la alcaldía. La reprobación de la alcaldía se pide con una moción de censura, pero hay que ser valientes. ¿Vale? Lo que pasa es que, claro, ¿a dónde van? Precisamente por eso nos piden. Y piden o apoyo do Partido Socialista. O Partido Socialista nos non vamos a romper un pacto de goberno a petición de dúas forzas políticas. A nosa responsabilidade non é esa. A nosa responsabilidade é, unha vez que formamos goberno, é defender o goberno e defender as ideas dun goberno de esquerdas. Porque somos un goberno de esquerdas, non somos un goberno de dereitas como está aí en ese lado. Que vostedes non o poden pedir? Nós non estamos dicindo que o teñan que pedir vostedes. Nós estamos dicindo que a forma de pedir outro tipo de consecuencias da sentencia existen. Claro que existen. E todo o mundo a sabemos aquí. O que pasa que aquí vimos a quedar ben. E non se trata de quedar ben. Nós somos conscientes, somos moi conscientes de que é importantísima a defensa dos traballadores, por suposto que sí. E nós defendemos os traballadores. Nós tamén somos conscientes de o que di a sentencia e o que di o fallo da sentencia. E non me vai usted enseñar a mí a interpretar fallos da sentencia. Perdone que se lo diga, pero non me va a enseñar. Nós creemos que os traballadores merecen o seu respeto e queren un respeto. Non están pedindo os traballadores unha moción ni que se cambie a alcaldesa ni que se cambie o concelleiro. Nós non vimos a petición en ningún lado. Nós non a vimos. Nós o que vimos é un grupo de concelleiros que se unen
para pedir non sei, para facer populismo e agora acaban de vir a pedir aquí unha reprobación da alcaldía, que unha reprobación da alcaldía é pedir que se marche a alcaldesa ou pedir que dimita a alcaldesa. Iso non se pode pedir así. Iso saben ustedes que non se pode pedir así. Hai unha ferramenta. O que pasa é que ustedes se están saltando todos os trámites e todas as formas de facer as cousas que xa están inventadas. Non as van inventar vostedes agora. E lo único que quieren es un queda bien. O sea, vuelvo a repetirlo, esto es un queda bien. Nosotros venimos aquí e vamos a pedir. Si saben de sobra que non é a forma de pedirlo. Para pedir a reprobación da alcaldía, teñen que presentar unha moción de censura e como menos unha moción de confianza. Non están pedindo nada. Por qué? Porque non son capaces de falar claro. Que queren? Propoñer vostedes un alcalde? Non lle dan os números. O sea, como se atreven a pedir a reprobación da alcaldía en unha moción que para mí, volvo a decir, señor alcaldesa, se usted perdóneme, é un robo outra vez. Volve a ser un robo. E estamos pasando, consentindo que se debata todo isto como se fora, é verdad, está consentindo a alcaldesa que é que pon a orden do día, consentindo para darlle claridade a este tema, está consentindo que todo isto se debata como se fora un punto da orden do día normal. É un robo, clarísimo. Vale, lo debatimos, no tenemos ningún problema en debatirlo, lo estamos debatiendo. Estamos explicando que non somos tontos, que non somos legos, que non sabemos como se fan as cousas. E algún de vostedes tamén non sabe, señora Inés. Pero claro, se tiene que subir al carro que hai, non hai outro. Entón acabou subíndose o carro de Muro Centrado. Pois felicidades a todos. Vale. Sin máis, señora alcaldesa. Señor Lago Álvarez. Vamos a ver, porque isto se continúa con mesma argumentación e dale que dale, de liar constantemente. Bien, si se pode reprobar, dixe no día pasado, no último pleno, o Tribunal Supremo fija que o pleno do Ayuntamiento pode aprobar declaracións de reprobación dos seus concejales. Unha sentencia. Concejales? Sí, concejales. Pero non alcaldes, E alcaldes tamén. No. É dicir, a alcaldesa neste caso tamén é concejal. Sí. Me dá igual. Mira, fala usted, para ser alcalde hai que ser concejal. Vale. E para eso hai que nacer antes, senón non pode ser ni alcalde ni concejal. As interrupcións valen unhas e outras non. Bueno, non pasa ren, non. Vamos a ver. Fala usted que non se utiliza o sistema que non é este. Eu non lle nego a usted a súa capacidade de liar, Dios me libre, porque é excelente. Di a través dunha moción de confianza únicamente que na pode plantear son os alcaldes e alcaldesas, por temas moi determinados para unha regulación moi determinada. E se trata dunha moción de censura, para poder presentala non é aí vai unha moción de censura. Mínimo, pois 7 concelleiros ou concelleiras teñen que firmar a moción de censura. Bien, usted siga liando que lle vai moi ben con todo eso de liala. E fai ben, é parte da súa táctica política, e o fai moi ben, non digo que non. Ao cuarto punto no que estamos. A reprobación é unha figura plenamente democrática. Non ten naturaleza sancionadora, senón política e institucional. A súa finalidade é expresar que o Pleno considera incorrecta unha actuación pública. Pola miña parte, considero incorrecta a actuación pública enxuizada. Existe perda de confianza política. Eu xa tiña perdida fai moitísimo tempo. E se produceu unha actuación incompatible cos principios de boa administración. Volvendo á sentencia, deixa claro, existía un risco grave, non existen medidas preventivas adecuadas e o Concello incumpreu as súas obrigas en materia de prevención de riscos laborais. E se podrá dicir unha e outra vez que eu xa me encontrei con eso, e desde o ano 95, non que non, e non é culpa miña. Bien,
Ademais, o Tribunal Superior afirma expresamente que non era necesario que se producise un dano físico efectivo, sendo suficiente a exposición da traballadora a un risco grave e relevante. A reprobación política constituye, por tanto, resposta institucional proporcional, defensa da dignidade personal municipal e unha mensaxe clara de intolerancia fronte á vulneración de dereitos fundamentales. E así me quedo. Tiña unha pregunta, se pode ser, home, porque me dá impresión. O que está lendo usted debía formar parte as explicacións que dá, leídas por parte, en algún momento creín escoitar, que eran da asesoría xurídica municipal. Forman parte ou debían formar parte da documentación do pleno? Non. Non, pero se quere pódeselle facer chegar o informe da asesoría xurídica sin problema ningún. Iso quer dicir que se vai pagar ese informe. Non. Se mo fai chegar é que se vai pagar ese informe. Fixo a abogada que levou o caso, non cobra. Esta abogada, non? Sí. Sí, a doña Monserrat. Bien, sin duda ninguna. Por a miña parte, dou por rematado. Graciñas. Ben. Fala o Partido Popular de asumir responsabilidades políticas. Vais apartar vostede e o seu equipo da carreira política por non ter feito durante 4 anos a avaliación de riscos psicosociais a expensas de que durante esos 4 anos tamén se fixeron visitas domiciliarias sen esa evaluación en situacións insalubres. Porque fixéronse visitas domiciliarias nas que os domicilios estaban en situacións insalubres e foron feitas polas traballadoras deste Concello. E vostedes non tiñan a avaliación de riscos psicosociais como tampouco había cando se deu esta orde. Van a asumir vostedes responsabilidades políticas? Non temos unha condena. Señora Monteagudo, é a terceira vez que a chamo a orde. Por favor, abandone o pleno. Xa sabía eu que non quería desescoitarnos. Nos vamos. Continuamos co pleno. Cuestión de orden. Non chamou 3 veces a cuestión de orden. A segunda Chamei na vez 3 veces. fagolle unha chamada de atención. Non é o mismo. Non queren escoitar. A segunda vez fixeron todo o posible porque fagolle non se chamada de celebrara atención. o pleno. A Non queren concelleira tamén. escoitar. É que non é... Non queren Foi escoitar. chamada de atención. Non, a lei para de chamar a orden. A mesma que vostedes Ai, que me estropeas. Podes. Bueno. Ben, continuamos co pleno. Vamos a aclarar que a chamada de orde foi feita a portavoz do Partido Popular, non a todo o partido, que é algo que hai que deixar por manifesto. Señor Lago Álvarez, é certo, unha reprobación pódese facer e pode ser votada polo pleno. As consecuencias que ten son as que son. Pero eu dígolle, nunca dixen, nin eu, nin este goberno, que non fose culpa nosa non ter a avaliación de riscos psicosociais. Foi o primeiro erro que admitimos, e dígolle, e considero que errar é de humanos e rectificar é de sabios. Dende o primeiro momento que soubemos que non estaba a avaliación de riscos psicosociais, puxémonos a traballar nela, pero foi o primeiro erro que asumimos e seguiremos asumindo. A avaliación de riscos psicosociais debía estar feita, nós debíamolo ter comprobado segundo chegamos ao goberno no ano 2023. Non se fixo, é un erro que se asumeu dende o primeiro momento, e de feito ese é un dos motivos polos que non se recurre a sentencia, porque o incumplimento existía e este goberno non cumpliu con revisar a documentación de prevención de riscos e tiña que cumplir. Agora ben, ese erro asúmese, consideramos que non é un erro polo que haxa que dimitir, nin facer dimitir a ninguén, e o que compre agora é solucionalo e traballar para arranxalo. Bueno, o Partido Popular non ten agora momento de intervención. Partido Socialista? Con respecto a... Ao punto da reprobación da alcaldía. Ah, O outra cuarto vez. punto. Sí, é o segundo turno.
Bueno, já hablamos, xa dixemos que nós non estamos de acordo, que ese non é o método para facer o pleno unha reprobación da alcaldía. Ben, señor Lago Álvarez, para rematar. Nada máis que aportar. Ben, bueno. Pois para continuar co proceder do pleno, en relación co cuarto punto desta orde do día, hai que dicir de maneira clara e rotunda que rexeitamos a reprobación política que se pretende formular neste pleno. E rexeitase, en primeiro lugar, porque non se corresponde nin co contido real das actuacións desenvolvidas por este goberno municipal, nin tampouco cos feitos que constan acreditados nos distintos procedimentos aos que se está facendo referencia. Resulta especialmente grave intentar trasladar á cidadanía a idea de que existiu pasividade, desatención ou ausencia de actuación por parte da alcaldía ante as queixas formuladas polas traballadoras municipais, cando precisamente tanto as resolucións xudiciais como as actuacións de inspección de traballo deixan acreditado que a alcaldía actuou de maneira inmediata no momento no que tivo coñecemento formal das situacións denunciadas, e isto queda recollido en todas as sentencias. Esa é a realidade obxectiva dos feitos. Houbo actuación institucional, houbo intervención municipal e houbo resposta por parte da alcaldía. Polo tanto, non é aceptable construir agora un relato político baseado nunha suposta inacción que non se sostén á vista do que consta acreditado documentalmente. Do mesmo xeito, tampouco se pode aceptar a afirmación de que existise unha actuación deliberada dirixida a vulnerar dereitos fundamentais dunha traballadora municipal. Confundir discrepancias organizativas, actuacións administrativas ou mecanismos de supervisión dun servicio municipal cunha vontade consciente de lesión de dereitos fundamentais constitúe unha interpretación política interesada que non compartimos. Ademais, convén lembrar novamente que os criterios de funcionamento e supervisión relacionados coa vivenda municipal e co ámbito dos servicios sociais non foron creados por este goberno, senón que viñan desenvolvéndose desde anos anteriores, incluindo o período no que gobernaban algunhas das persoas que os impulsan esta proposta. Existe, cando menos, unha evidente contradicción política entre participar durante anos nun determinado modelo de funcionamento administrativo e pretender agora presentar ese mesmo funcionamento como unha actuación excepcional grave atribuíble exclusivamente ao actual goberno municipal. Por iso, consideramos lexítimo o control político e o debate plenario. O que non consideramos aceptable é a utilización partidista dunha situación complexa para construir unha condena política baseada máis na confrontación e no desgaste institucional ca nunha análise rigorosa e honesta dos feitos. Por iso, non podemos compartir nin aceptar a reprobación política proposta neste punto da orde do día. Pasamos a votar. Votos a favor da proposta cuarta. Abstencións. Votos en contra. Pois queda rexeitada a proposta. Ben. Podemos facer un receso de un minuto. Sí, un minuto. Sí. Un receso. Un receso. Queres sair un momento? No. Está ben. Non pasa nada. Bueno, vou aproveitar eu para ir ao baño logo. Parastes, Juan? Pois para.
Ben, despois deste receso, pasamos co quinto a debatir e a posterior aprobación se procede do quinto punto, que unha vez se lle dé a cumprimento a sentenza, o Concello exercite contra o concelleiro a acción de regreso, segundo disposto no artigo 36 da Lei 40/2015 do réxime xurídico do sector público e previo procedimento que corresponda. Bueno, eu só direi que para exercitar a acción de regreso ten que quedar demostrado e probado que houbo unha omisión dolosa ou, bueno, digamos, intencionada. Neste caso, tendo en conta que a principal omisión é a inexistencia do plan de prevención de riscos, que, como xa deixamos máis que claro, non é competencia do concelleiro en concreto, en todo caso é competencia das distintas persoas que ostentan a alcaldía, e tendo en conta que este incumplimento nace no 95, no 96, que é cando se fai efectiva, non nos parece lóxico nin razonable exercitar a acción de regreso contra todas as persoas que ostentaron a alcaldía dende o ano 96. Nin tería lóxica, nin sentido, nin sería correcto. Partido Socialista? Sí, bueno, efectivamente, os artículos hai nos que ler na súa totalidade e interpretalos como se hai que interpretar. Non vale ler un artículo e ya sabemos de todo. Non é así. E queda claro de que non é así. Senón non pedirían aquí unha acción de regreso contra o concelleiro. Está clarísimo que para poder exercitar unha acción de regreso ten que haber unha condena persoal. Non existe condena persoal. Volvo a repetir, por activa e por pasiva, que o fallo da sentencia di o que di. Non hai condena personal. Entonces, aparte deso, ten que existir dolo, culpa, neglixencia ou intencionalidade nos feitos. E en ningunha parte da sentencia di que se fixo que as actuacións foran de forma dolosa. Non o di en ningunha parte da sentencia. Nós, o noso grupo, estamos convencidos de que moi lexos de todo eso, por parte do concelleiro, hubo mala fe ou intencionalidade de causar calquer tipo de perxuicio a ninguén. Que foi unha actuación non, en ese momento, non acorde co que debería ser, pois seguramente. Pero eso non quer decir que tuvera intencionalidade de causarlle ningún perxuicio ni a ninguén. Eso, desde o noso grupo, témolo claro. Co cal, é imposible exercer esta acción de regreso. Non hai culpa, non hai dolo, non hai intencionalidade. Ten que haber unha resolución condenatoria que diga que as actuacións fixéronse con mala fe e con intención de causar danos a calquera das partes. Co cal, esta petición de acción de regreso, non sei como a plasman aquí este grupo de la oposición, pero bueno, para poder debatilo tamén é interesante, porque é a forma de aprender e a forma de ver que non vale traer a un pleno da corporación donde hai máis xente que os artículos interpretados e collidos por pinzas según a min me interesan e a min me benefician. Nós, en este caso, defendemos a capa e espada a postura do concelleiro que o fixo sin mala fe de ningún tipo, eso témolo clarísimo. Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez. Sí, gracias. Vamos a ver. Exercicio de acción de regreso contra o concelleiro unha vez cumplida a sentencia, etc. Artículo 36 da Lei 40/2015 establece que o xa conocido, cando a administración indemniza terceiros por danos derivados de dolo, culpa ou neglixencia grave dunha autoridade ou empregado público, deberá exigir de oficio a responsabilidade correspondente mediante acción de regreso. Se me acaba de escoitar que ten que haber unha condena personal. Me dá a impresión de que non. Para nada. Non ten que haber precisamente unha condena personal, que leve
o nome apelidos. O Concello foi condenado ao pagamento de indemnización xa conocida de 7.501 euros. A sentenza identifica a actuación concreta do concelleiro, cualifica os feitos como xeradores dun risco grave e declara vulnerados dereitos fundamentales. Isto legitima plenamente que o Concello abra correspondiente expediente, que non é cousa de ahora mismo, determine as responsabilidades e valore a acción de regreso. O Pleno non está condenando directamente o concelleiro, sino instando o inicio do procedimento legalmente previsto. Bien. Unha pregunta, vamos a ver. O que leo, que vai seguir lendo, no remate do punto anterior, formaba parte do informe xurídico da asesora mesta municipal. Sí. Mire, contestolle cando se xa o meu turno para respetar os turnos de intervención, vale? Porque lle pediría, vamos, que me deixe indefenso, se no día ao final, cando non podo responder, que me conteste na segunda... Teño aquí unha copia, si quere doulle, Na primeira parte. Bien, non pasa rendo. Bueno, non sei onde metí no informe de Monsi. É que sei o que teño eu a man, pero... Tome, señor Lago Álvarez. Teño aquí, a ver, non é necesario. Este informe é o informe elaborado pola abogada. Como lle digo, este informe emitiu a... Eu xa rematei, xa esta primeira. Rematou? Sí. Entón, bueno, dígolle que ese informe, o que eu fago referencia varias veces nas miñas intervencións, elaborou a abogada que levou o caso en base ás inspeccións de traballo, en base ás probas practicadas no xuicio, en base ao recurso presentado, en base á sentencia condenatoria do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Nese pedímoslle para evaluar a conveniencia ou non de interpor recurso e bueno, eu creo que é bastante claro con como foi todo o procedemento. Eu sempre digo que hai que ter responsabilidade ante as accións xudiciais e como xa dixen no primeiro punto, hai que ter, antes de decidir recurrir ou non recurrir unha sentencia, hai que coñecer ben cal é a situación. E neste caso, neste informe, tamén, porque así lle pedimos que se metesen temas de responsabilidade, para aclarar temas de responsabilidade, en base a ese informe non consideramos que a acción de regreso teña cabida contra o concelleiro. 5 segundos. Tocame a mí. Empezamos moi mal cando pon, en vez de 2026, 2023. O principio é todo. Sí, que é verdad. Sí que é verdad. Empezamos mal. Pero bueno, como errores son erros que creo que todos entendemos. Bien. A que continuamos, se o caso. Partido Socialista. Bueno, agora acabamos facendo manifestacións que non son certas, porque a sentencia do representante creo que de Muros de Entrada, di que a sentencia condena, a sentencia condena o Concello, non condena o concelleiro, e non insta a nada. Di, a sentencia condena e insta, non insta a nada. A sentencia, o fallo da sentencia é clarísimo, clarísimo. Condena o que condena e di o que di. Non abre ningunha porta para ninguén. Cada uno pode hacer lo que le dé la gana.
ou presentar un recurso de aclaración, que ao mellor debería ser o correcto, presentar un recurso, non presentalo. Nós creemos que non se debería presentar recurso porque hai cousas evidentes, como por exemplo que non temos o protocolo que nos exixe, e contra eso non podemos ir. E aí a sentencia non insta nada. As sentencias son definitivas, resolven. E en este caso, resolve como resolve, non hai máis. E logo, quer decir, que non existe, que non ten que haber un procedimento que donde se diga si existeu dolo, culpa ou neglixencia. Quen é, entonces, o encargado de decidir ou de resolver si o concelleiro actuou con culpa ou con dolo? Quen é o encargado? A alcaldesa non, o pleno tampouco. Ten que ser unha resolución judicial, non queda outra. Non queda outra. A ver, señor representante de Muros Centrado, céntrese no suyo e non estire la pata máis de lo que puede, porque despois pasan estas cosas, entende? Ven aquí a pedir cousas que son incongruentes, que non se poden pedir porque non hai ferramentas, nin hai resolucións para poder pedir o que están pedindo aquí en esta moción que acaban de presentar, que en realidad son 4 ou 5 robos, e que, bueno, que por deferencia da señora alcaldesa se trouxo a debater aquí a este pleno, que non está mal, porque esperemos que a información que lle estamos dando tanto desde a alcaldía como do Grupo Socialista lle sirva para entender mellor cal é a situación, que di a sentencia, e que lle sirva para entendelo e para aprendelo. Esas dudas tan grandes que lle fan escribir a vostede estas cousas, que as leve disipadas de aquí. Vale. Señor Lau Álvarez. Igual teño que agradecer que non se me cobra consulta. Pois sí. Bueno, pois igual teño que agradecer, porque, vamos, insisto, tal vez usted está comportando como defendendo a un cliente, dándolle razón porque hai que darlle, etcétera, etcétera. Pero, no fondo, é de recordar aquilo de Abraham Lincoln, no seu tempo de pleiteador, andaba co cabalo dun lado para outro. E pola mañán, fala de sentencia, pola mañán defendeu un pleito, e ganou en un pueblo. Pola tarde, en outro pueblo, defendeu o contrario do que había defendido pola mañán, e ganou tamén. Así estamos. Pouco teño que decir. Efectivamente que ese dolo non se decide de calquera maneira. Pero xa habrá no seu momento quen o decida. Nada máis, alcaldesa, gracias. Ben. Vou ler o que traía preparado para o debate do punto. En relación co quinto punto da orde do día, consideramos especialmente importante introducir rigor xurídico nun debate que non pode formularse desde a simplificación política nin de titulares interesados. A proposta pretende instar o Concello a exercer a denominada acción de regreso prevista no artigo 36 da Lei 40/2015 de réxime xurídico do sector público contra o Concelleiro de Servicios Sociais. Porén, convén lembrar que a acción de regreso non opera de maneira automática, nin pode exercerse arbitrariamente contra unha persoa concreta por mera vontade política. A propia lei exixe a tramitación do correspondente procedemento e a acreditación do dolo, culpa ou neglixencia grave na actuación da autoridade ou empregado do público afectado, como ben dixo a concelleira do Partido Socialista e a voceira do Partido Socialista. E precisamente neste punto resulta fundamental atender o contido do informe xurídico solicitado polo propio Concello. Segundo se desprende deste informe, o eventual incumprimento apreciado non deriva dunha actuación persoal atribuíble exclusivamente ao actual Concelleiro de Servicios Sociais, senón da inexistencia dunha avaliación de riscos psicosociais no Concello, cuestión que constitúe unha obriga legal derivada da Lei 31/95 da prevención de riscos laborais. Esta obriga legal non nace agora nin no presente mandato. Trátase dunha obriga que incumbe a organización municipal desde a entrada en vigor da citada lei e, polo tanto, aos sucesivos responsables da alcaldía ao longo dos anos. Por iso resulta profundamente incoherente pretender individualizar agora toda a responsabilidade política e económica nun único concelleiro, ignorando deliberadamente que a situación organizativa a que se fai referencia vén de moito antes e afecta a distintos gobernos municipais e distintos responsables políticos. Non temos ningún inconvinte en que se analicen todas as consecuencias jurídicas que proceda, incluída sea o caso a eventual acción de regreso, pero se pretenden actuar con coherencia e con verdadeiro rigor xurídico. Esa análise debe realizarse de maneira ponderada.
obxectiva e respeto de todas as persoas que ostentaron responsabilidades da alcaldía desde a entrada en vigor da lei. Polo tanto, tiveron capacidade de impulsar ou implementar as obrigas preventivas legalmente exixibles. Porque o que non resulta aceptable é pretender converter nunha responsabilidade exclusiva deste goberno ou deste concelleiro unha situación estrutural e organizativa que atravesou sucesivos mandatos municipais. Ademais, mesmo desde unha perspectiva puramente económica, convén poñer de manifesto a inconsistencia política da proposta. Se se toma como referencia a indemnización de 7.500 euros e se realizase unha distribución temporal ponderada das eventuais responsabilidades desde a entrada en vigor da lei ata a interposición da demanda no 2025, estaríamos falando dun período aproximado de 30 anos de responsabilidade organizativa acumulada. Iso implicaría que a parte proporcional correspondente ao actual mandato municipal sería mínima en comparación co período acumulado de gobernos anteriores. Pola contra, unha parte sustancial da eventual responsabilidade temporal recaería precisamente sobre anteriores alcaldías e gobernos municipais, incluídos algúns dos que hoxe impulsan esta proposta. Por todo, esta alcaldía ou este grupo considera que o presente punto non responde a unha verdadeira vontade de defensa do interese público, nin a un exercicio serio de responsabilidade xurídica, senón a un intento de utilización política selectiva e interesada dunha cuestión que, segundo os propios informes xurídicos, ten unha dimensión organizativa e estrutural moito máis amplia. E dito isto, pasamos a votar. Votos a favor do punto? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada a proposta. E xa por último, pasamos ao punto 6. Dar traslado do presente acordo aos delegados sindicais e comité de empresa, as organizacións sindicais con representación no Concello e a cidadanía para o seu coñecemento. Aquí temos un problema, que é que o acordo de adoptarse é única e exclusivamente dar traslado, porque por unha parte o resto dos puntos non foron aceptados, pero como son debatidos e tratados de forma individual, o único que se pode acordar neste punto é o traslado dun acordo que repercute en que é o acordo. Pero, perdón, señora alcaldesa, cal é o acordo que hai que dar traslado? Dar traslado. Dar traslado do presente acordo. De que acordo? Si, é que non hai acordo. Ao ser... Temos que marchar. Hai unha incongruencia a hora de debatir todos e cada un dos puntos por separado, como así foi pedido pola señora Monteagudo e polo señor Lago Álvarez, que cada un dos puntos adquire personalidade única e propia. En este caso, o punto é dar traslado. O acordo é dar traslado. Non hai outro acordo ao que se faga referencia. Por iso, precisamente, as mocións que se presentan con distintos puntos se votan en conxunto todos e cada un dos puntos, porque uns fan referencia a outros. De aprobarse, o que teríamos que trasladarlle ao comité de empresa, ás organizacións sindicais con representación no Concello e á cidadanía para o seu coñecemento, sería exactamente o titular dar traslado do presente acordo aos delegados sindicais e ao comité de empresa, as organizacións sindicais con representación no Concello e a cidadanía para o seu coñecemento. Partido Socialista? É que eu non sei, eu quería saber que é o presente acordo, se está referindo a sentencia, está referindo, se está, é que non entendo, é verdade, se se está referindo a resolucións do pleno, se as resolucións do pleno, as actas do pleno son públicas. Non se refiere a nada. E lo borramos, marchamos. Falaría, se fora todo en conxunto, se hubiera acordo, pues votaríase. Bueno, eu vou esperar a ver se aclara o representante de Muros Centrados, xa que o representante do PP tuveron que marchar, pois a ver se o representante de Muros Centrados aclara que é do que quer dar traslado. E despois interveño, señora alcaldesa. Señor Lago Álvarez. Dar parte da, digamos, da parte sustantiva, punto a punto, do que se acordou. Non unha abstención, 5 ou 6 votos a favor. El acta? Non máis. Acta do pleno? Non máis, sí.
nada máis. Dar parte da parte sustantiva que chaman, vamos, eso, solamente eso. Claro, pero é que formalmente rematou, non? Perdón. Sí, en todo caso, bueno, igual, incluso teñen a súa disposición, bueno, habitual, na parte electrónica, pois o vídeo grabado aquí, alá e acolá, e santas iguales, é dicir, non dá para máis a cousa. Aquí, como xa dixen, existe o que hai que trasladar, o acordo que se toma e o que se vai a votar é o que aparece reflectido. De feito, na redacción dos acordos sempre se especifica todos e cada un dos condicionantes que sexan relevantes para que non poidan ser, que non teñan lugar a dúbidas. En este caso, de aprobarse, o acordo sería dar traslado, pero é que non hai acordo, non hai nada que trasladar. Evidentemente, claro que se poden facer públicas, non é que se poidan facer públicas, é que son públicas as sesións do pleno, tanto aquí de maneira presencial como a través da canle de YouTube. Pero é inconsistente o punto. Xa estaría cumplido, porque xa é público. Sí, pero hai que votalo, porque como se pideu... Hai que votar a Manolo. Como... Señora González, por favor. Pregunto... teñamos... creí que... Bueno, sí. Non teñamos faltas de respeto. Non é falta de respeto, señora alcaldesa. Iso foi pedido polos membros da corporación que se debata este punto, foi pedido polos membros da corporación que se debata de forma individual, entón hai que debatilo, hai que votalo e ten que ser de forma individual. Partido Socialista. Yo non sei que hai que debatir, señora alcaldesa, sigo sin entenderlo. Yo como non entiendo lo que dice, non podo dixer nada. Yo es que non entiendo. Da traslado e presente acuerdo. Tal y como dijo, como non hai acordo, pois non hai traslado. Se non hai traslado, es no. Eu non sei nada, non sei que dice isto. Non puedo intervenir porque non sei que dice. Señor Lago Álvarez. Hai unha parte resolutiva por parte da corporación a todos e cada un dos puntos. No que se trata deso, dar conta da parte resolutiva. Ben sea. Aquí non se decía nada, entonces. Sin parte resolutiva, 6 votos a favor, 6 en contra, voto de calidad da alcaldesa, bien, hai unha parte resolutiva, algo se decideu, verdad, sobre os puntos, non é de outra maneira, simplemente dar parte de tal, ben cata, pois cata, ben ca selección do YouTube, pois ben ca solución do YouTube, non máis. É que iso que está dicindo vostede tería lógica, pero non é o que pon. A mí pareceme algo lógico iso que estaba dicindo vostede, pero non é o que pon ao acordo. Nós temos que votar o que pon o papel. Dice de sempre que o papel todo aguanta. En este caso, no, o acordo di, a proposta de acordo di dar traslado do presente acordo aos delegados sindicais e comité de empresa, as organizacións sindicais con representación no Concello e a cidadanía para o seu coñecemento. Pero é que o acordo que se toma é dar traslado sin referirse a nada acordado. Eu entendo que é un pouco lioso. Faltalle máis. Como? Non. Poñelo en plural. Dar traslado do presente acordo aos delegados sindicais e comité de empresa, organizacións sindicais con representación no Concello e a cidadanía para o seu coñecemento. Eso é especificamente o que pon o punto de acordo, que foi pedido por vostede e pola señora Monteagudo para que se debatan e se traten de forma independiente. E, atendendo a súa petición, o que se fixo foi traer todos e cada un dos puntos para o debate e votación de forma independente. E atopámonos agora con que o 6º punto, que houve que traer, como vostedes pediron, é incongruente a hora de votalo. Como son os outros que non fan referencia en ningún momento
os distintos acordos que se debatiron agora en ningún momento fan referencia nin a sentencia en cuestión, nin nada. Pero neste caso é máis chamativo, se cabe, porque que non hai acordo, non se está propoñendo ningún acordo máis que o de dar traslado. Por ese motivo, e agora xa que estamos no último turno, vou dicir, tamén traía xa preparado, que chegamos ao certo punto da orden do día, que probablemente sexa o que mellor resume o verdadeiro sentido político deste pleno extraordinario. O acordo que aquí se propón consiste literalmente en dar traslado do presente acordo aos delegados sindicais, ao comité de empresa, ás organizacións sindicais e á cidadanía. E a pregunta é exactamente, de que acordo? Porque foron os propios promotores deste pleno os que solicitaron expresamente dividir cada proposta en puntos independentes da orde do día. É dicir, decidiron fragmentar o debate en acordos separados e individualizados e agora presentan un punto final falando dun presente acordo xenérico que administrativamente non existe como tal. Polo tanto, o que temos hoxe aquí é un pleno extraordinario solicitado para aprobar unha serie de pronunciamentos políticos en efectos xurídicos reais, sen consecuencias administrativas automáticas, en algún caso redactados dunha maneira que nin siquiera encaixa co funcionamento formal dos acordos plenarios que eles mesmos decidiron configurar. E isto hai que dicilo con claridade, porque a realidade é que este pleno non naceu para resolver un problema administrativo nin para mellorar o funcionamento do Concello. Este pleno naceu para intentar construir un titular político. E aínda así, despois de solicitar a convocatoria, despois de fixar a orde do día e despois de obrigar legalmente a celebración da sesión, decidiron presentar un escrito para desconvocar o pleno e modificar a súa propia proposta, introducindo máis trámites, máis confusións e máis atrancos ao funcionamento ordinario da institución. É dicir, convocan, impugnan, rectifican e volven reformular o que eles mesmos presentaron e despois pretenden dar leccións de rigor xurídico e funcionamento institucional. A verdade é que ás veces unha ten a sensación de que neste salón hai quen pensa que non son abogados porque non quixeron, e probablemente tamén xuíces, inspectores e tribunais superiores, todo ao mesmo tempo. Pero a administración pública non funciona a base de titulares, nin de interpretacións interesadas, nin de frases grandilocuentes. Funciona con procedimentos, con informes, con responsabilidade e con respeto ás institucións. E mentres uns están instalados permanentemente na teatralización política e na convicción de posuir a verdade absoluta, este goberno vai seguir facendo o que lle corresponde, gobernar, asumir responsabilidades e defender o Concello con serenidade, con rigor e con respeto á legalidade. Porque ao final a veciñanza sabe distinguir perfectamente entre quen traballa para resolver os problemas e quen utiliza as institucións simplemente para fabricar confrontación política. E dito isto, pasamos a votar o punto de dar traslado do presente acordo aos delegados sindicais, ao comité de empresa, ás organizacións sindicais con representación no Concello e á cidadanía para o seu coñecemento. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada a proposta. E dito isto, levantamos a sesión plenaria. Bo día. Bo día.